Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, como cada Nadal, a reunión dos integrantes do Baleiro Perfecto é unha realidade inminente. A típica e tradicional cea natalicia, unha xornada que promete ser un encontro pacífico e que traerá conversas varias e anécdotas notables. A neve cae na rúa Papiesen, no corazón dun barrio residencial de Minnesota. A televisión prendida enche de son o fogar de Rodicio, que agarda a chegada do resto da banda. Charlie, que apareceu aí un anaco por a porta, domina o sofá, desde onde fai un veloz zapping polas diferentes canles que ofrece o novo sistema Sindarin, que dá acceso a todas as programacións en directo do planeta. En apenas uns segundos, atopa algo de interese. ¿Le digo el secreto para después de un viaje en avión? Cuando llegue a su destino, quítese los zapatos y los calcetines. Camine descalzo por la moqueta y junte los dedos de los pies. Los dedos de los pies. Lo encuentra idiota, pero créame, llevo 9 años haciéndolo. Y sí, señor, es mejor que una ducha y una taza de café. Ves? Aí está. É que isto, aquí quería chegar eu, sabes? Porque outro día estaba cos meus pais na casa cenando e xusto puxeron esta mesma película, tío, a de Jungla de Cristal, que, como todo mundo sabe, é a mellor película de Nadal. Estou cansado sempre nos foros ou en todas estas movidas de ter que dicir sabedes que Jungla de Cristal é unha película de Nadal e a mellor película. É que é evidente que en Nadal, porque en Nadal a película non Nakatomi Palace están aí no plaza ou como se queira chamar, están aí como arriba no edificio e tal e todo isto. Ti a biches, Rodicio? Vina, pero vina na tele, claro, bueno, cando a vou ver. Pero ademais claro. Eu non estou de acordo, para min unha peli que é de Nadal por pura casualidade, non unha peli para nada de Nadal. Pero iso é a gracia, non? En plan, porque como que non é Nadal, pero nos forzamos, non? Como os culturetas de mierda sempre andamos como forzando de que enganche aí, do que o tema de non, é que é de Nadal e tal. Supoño que porque mellor estamos como fartos desta movida do xénero Nadal, como que está denostado, ainda que eu adoro o xénero de Nadal. Eu sí, eu sou un fan, porque ten a súa gracia, non sei. Non sei, está un pouco agotado, eu creo, pero a movida eu creo que a peli de A Xungla de Cristal está sempre posta como nas listas de mellores pelis de Nadal por poder contar a anécdota chusta de que non se estreou, sabes que A Xungla de Cristal estreouse en agosto. Tiveron un problema tiveron un problema coa productora e tiveron que estreala no medio do verán e claro, era un pouco raro ver facer a peli de acción que xa non ten moito que ver con Nadal no medio do agosto, Claro. Algo lera, pero eu creo que iso tamén é porque, claro, a xente se lle preguntas a movida de son as mellores pelis de Nadal, vanche dicir que bello es vivir, ou algunha conachada deste estilo, ou Ciudadano Kane, ou algunha... Bueno, Ciudadano Kane non sei, como mellor moito forzar, pero non sei. Hai como... igual que Die Hard, igual de forzada que Die Hard. Para mí, claro, ou Eduardo Manos Tijeras, ou algún destes monos. Eu creo que hai como... Pero de todas formas hai como un xénero, quero decir, o sea, hai un xénero como que son pelis de Nadal que non hai ningunha dúbida, ocorren en Nadal, non? En plan así como moi evidente e ademais o Nadal forma parte intrínseca da historia e tal, pero logo hai como as outras que son como Gremlins, que ninguén lembra mellor ou non se das conta de que é de Nadal, pero a xente sí que interpreta que é de Nadal ou Solo en casa, que vale, ocorre en Nadal, pero como que hai unha especie de movida aí natalicia, non sei se me explico, ou Pesadelo, perdón, antes de Nadal, non? Que tamén entra nese... Para min esas tres que acabas de dicir son pelis claramente de Nadal, pero pola liña de fondo que levan, sabes? Sempre como unha especie de redención e as familias que se reúnen, quer dicir, non son pelis de Nadal porque como que saia Papá Noel e tal, pero son pelis de Nadal pues porque teñen o ton que a xente asocia normalmente ao Nadal. Porque eu sei que claro, a pelista de Schwarzenegger pois é claramente de Nadal, pero o importante da peli de Nadal é que é o pai que lle merca os agasallos a súa filla, entón un pai en apuros, tío, o Turboman, o regalo que todos quisemos. Pero había unha movida tamén que me parece curioso, que claro, só pode ser de Nadal
se ademais emites en Nadal. Por exemplo, te imaginas que emiten o Grinch o de Jim Carrey en agosto? Por que non emiten pelis de Nadal en agosto? Ademais, co cambio climático que temos agora, realmente xa nin notamos o asunto da cuestión. O sea, É a mítica pregunta. A mítica pregunta esta random de cando é Nadal en Sudamérica, sabes? Porque se ali fai frío... Claro, es que ahora mismo da igual, non? Ou eu que sei, a mítica, en vez de Polar Express, poñer a peli esta do tren que vai, que xa se fixo, como se chama? Snowpiercer, creo que era o que está basado na novela. Sí. Pois o mellor ese está máis achegado a nosa realidade, Dios, o mellor é unha peli de Nadal tamén. O sea que está Imagínate como ver, tal. imagínate ver o puto Love Actually, sabes, con 40 graus fora, é que Que xa gracia. a disonancia narrativa é moi forte. Exactamente, provocando, non? O tema. Ou ver Klaus, non? Esta que me gustou moito, a verdade, prestoume moito a de Klaus. Esta creo que gañara. No, bien, foi un Goya, Sí, non gañara, sí. Pero non, estuvo nomeado aos Óscar. Certo. E tal, e creo que gañaron o BAFTA, a mellor película de animación, que era o director chamase Sergio Pablos, que debe ser un bastante crack. A min gustoume moito, Está en Netflix, podedes... Bueno, en Netflix ou en calquera sistema xa, non? Uno Sindarin ou onde que irades, pero anda por aí. Anda por aí. En fin, non sei. Pois sí. Hostia, sonou o timbre, creo, neno. Sí, é o timbre, vou abrir un momento. Que pasa, peña? Que tal? Ei, que tal? Que tal, xente? Moito Como frío estamos? fora, Uf. Fai, aquí en Minnesota sempre fai fresco, Non te crees. Puxeches un septo, un rodicio. Non é un septum, é unha movida de invocación, pero bueno, xa vos lo contarei despois. Non Vale. é un septum. Non lle chaman Hecho septum. Se lle chama septum é apropiación cultural, só digo. Pensaba que fixeras un grupo de hardcore agora que eres un moderno de Minnesota. No, en Minnesota está pensei moi mal, Non, o sea, a movida da música é super estreita, tío. Uf, Non estou pois. nada contento. No, que va. Traedes birras! Sí, claro, por suposto. Nos traemos aquí Trae unha amplia variedade de birras. Bueno, polo menos teño aquí como 10 ou así. Non sei se será suficientes para todos. Polo menos para cear, eu creo que chega. Son todas da terra, tío. Bueno, hai cervexa de mantequilla e logo tamén temos aquí cervexa romulana que, bueno, é unha especialidade moi peculiar que ven de Rómulo, así que é un pouco ilegal, así que non podemos dicir que temos moita, a ver se vos gusta. A min gusta Mirando a moi comida, o sea, teño moitísimo medo de que non vos atreveses a decirnos que traíades de comida, tío. Vexo esos paquetes que traedes e sinto pavor, sinceramente. Tivemos unha discusión forte aí, porque eu Sí. quería encargarme do menú e ao final Darío, co timudo que é, pois emperrouse en facelo el, e nada, eu tiven que deixarlle. Temos unha amplia variedade de produtos aquí. Temos unha rata de auga de Ganímedes, non? Que isto ao forno cunhas patacas está cojonuda. E ademais un manxar, non? En todo o sistema solar. Logo tamén teño un pouco de pan anano e de lembas, por se queredes un pouco Coas lembas, 50-50, tío. non? Puto as coas lembas, tío. Os putos elfos sempre intentando meternos a súa comida por todas partes. Que chao. As lembas van moi ben pro humus. Sí, efectivamente. Pero- Pero trouxeches lembas con cebola ou sen cebola? Bueno, sen cebola, como sempre, non? Vale. Como dicta o canon. Claro, Vale, claro. joder. Tamén trouxe unha lata de Soylent Green que teño aquí, por se queredes probalo. Repíteme moitísimo, Sheldon Green. Uf. E logo, aparte da cervexa, teño tamén bebidas para xente que non bebe alcohol como Alba, que é unhas cantas latas de Slurm. E uns poppers Cando chegue xa dirá algo se quere con alcohol ou non. Só vos pedín que me trouxeches o splanchi, tío. Trouxeches o splanchi ao final. Eu ia traer, pero confiscaronmo no aeroporto. Por unha cousa que podía traer, joder. Eu trouxen. E tamén para aperitivo uns poplars, tamén. Se queredes comelos. Pois sí, pues nada, deixade na cociña as cousas e sentamos aquí un pouco mentras non chega algo. Sí, non era mala. Mentras deixas cousas na cociña, iba a dicirvos, joder, que temos que ver xa o tema de gravar de aquí a 2 semanas ou algo, gravar un novo podcast do tema, bueno, do de sempre, do Valeiro Perfecto. Estaba pensando que o mellor era guai facer como un podcast de Nadal. Non sei, unha especie de especial de Nadal, algunha conachada así, non? Romper un pouco a dinámica. Pero non sei se está moi manido o tema dos especiais, non? Porque creo que pariron especiais en todos os putos lados xa da historia. Non sei se entra ou non entra. Joder, non sei, que decides? Xa non sei se hai tema en realidade, non? Como de que coño falaríamos. Tampouco... Eu se fixésemos un especial de Nadal, penso que só habría que falar dunha obra que é Bayonetta 2,
que non é unha película, pero é a mellor película de Nadal, porque comeza indo mercar regalos Nadal e con Rodin cun sombrero de Papá Noel, así que eu propoño facer un monotemático, non se chama monotemático, acabo de inventar esta palabra. Pues, Bueno, sobre non vos Bayonetta. rayades, eu vou aquí a repartir unhas cervexas mentras. Eu collen unha. Pero Bayonetta, no mundo de Bayonetta hai Nadal, quero dicir, están celebrando o Nadal, o nacemento de Jesucristo, quero dicir, en Bayonetta. Pero Canónica, Bayonetta claro, é Bayonetta 2, non? O sea, o nacemento de Xesucristo sería en Bayonetta 1. Pero Bayonetta vai precisamente da loita contra o ceo, o sea, do ceo contra o inferno. O sea, que é canon, que Deus existe. É malo, pero existe. E o segundo comeza no Nadal. É como unha parodia da de Schwarzenegger, é a escena de que van mercar uns xoguetes, todo isto. Como se chama? Coño, en serio? Un Sí, pai claro, en apuros, un pai en apuros. Aí Falábamos está, aí agora está. dela. Falábamos agora Peliculón, Ya. peliculón. Pois Madre mía. Bayonetta 2 é pai en apuros como con esteroides, moita máis calidade. Aínda 100% máis. recomendada. Uf. Darío, esto sabe a mierda, non che digues. Está malísima, da igual, A mí, Pero a mí xa verades pareceme ben. despois, que Re risas, mantequilla, Xa veredes o slurp. Estaba pensando que non teríamos tema, tío, porque Sí. o puto Star Wars cargouse todo o rollo dos especiais. Non sei se viches algunha vez o especial de Nadal de Star Wars, que é a cousa máis infame. A cousa infame, o sea, os Wookiees vestidos de Santa Claus preparando a comida e movidas así, foi unha cousa destructiva. Poderíase dicir que é peor que a 7. Ostra, Eu creo Peor que que? pido. Como foi? Perdón, Que a Darío. 7 ou que a 8. Que a 7 ou que a 8. Vale. Joder, non sei. A min eu sempre me quedarei cos especiais de padre de familia, pero os que metían polo medio, non un especial en concreto, senón que dicían que Kiss, había como especiais de Kiss onde Kiss salvaban ao Nadal. Non sei se vos acordades desta movida. E iba Kiss como salvando a Papá Noel ou algunha movida así, e como que dicían, ademais salvábano dun pterodáctilo. E decían, todos sabemos que os pterodáctilos non soportan os solos de guitarra. E salía aí un zolaco de... fuxía o pterodáctilo. Nunca... Entón non sei se estamos a ese nivel ou se podemos Sí. mesmo chegar. O Nadal que merecemos, Cretacic rock, Sí. non? Como... Sí. Pensando, É certo. un especial de Nadal que me molou bastante foi o de Sherlock. Non sei se coñecedes a serie de Benedict Cumberbatch. Moi mítica, moi mítica. Sí. Sí, pois o especial de Nadal molaba bastante, que estaba ambientado como no século XIX e aproveitaban... Casi era como un fanfic, sabes? Porque era un mítico episodio de Todo es un sueño, de que Sherlock A tiña un mítica, sono. sí. Era todo como unha alucinación e todo pasaba no século XIX, pero molaba bastante, porque aproveitaban un especial para facer como un episodio homenaxe ao Sherlock un pouco- clásico de Conan Doyle. É un pouco... De feito, en Nadal, non sei, é curioso que moita xente ten alucinacións, non? Nas películas e nos especiais de Nadal. Porque, por exemplo, en Community xogan un pouco así tamén co tema das xa. alucinacións de Eived, non? Fan como un capítulo todo de stop motion, non? Que é bastante guapo, a mí molou bastante, pero como unha historia super tola de Nadal, non? É que ten ese puntiño Nadal sempre de tolemia serializada. Por exemplo, eu creo que Expediente X tiña algún episodio así como tipo Nadal, non? E resolvían un misterio no Nadal e poñían ese punto sempre de fantástico, bonito, entrañable. Non sei se me explico, pero era un pouco así, e a mí soame que sí non o podo confirmar, pero gústame cando as series normais ou as series, por exemplo, non de debuxos, non de non sei que, senón crean este tipo de propios universos como que vale todo por un día, non? Que un pouco ao final é o que facemos un pouco nós aquí, non? Que si este trouxo comida medio ilegaliña aí de Rómulo, que se outro tal, que se poñemos aí logo falamos dos puros que temos por aí jardadiños que xa falaremos. Pois joder, iso sempre me gusta o Nadal por iso, non? É como en realidad un pouco anárquico o Nadal, creo. De feito, o de Community era para falar da superar un trauma, tío. Era unha cosa super turbia, en realidade. Oye, esta rapaza, sabedes se chega, que hora é? No, hostia, mira, falando da raíña, aí debe estar. E asoma. Ábrese ti, veña. Joder, tamén... Muller, vaya horas. que pasa? Onde estabas, tía? Hola, Que veño pasa? moi Chegas... cabreada. Moi cabreada. Levo Por qué? 24 horas dando voltas por distintos sitios. Non Yo? sabedes o mal que están funcionando hoxe os transportadores internacionais. Ademais, a min Rodicio vai meter que explicar porque tivemos que chegar a Minnesota. Xa, non sabedes cantas veces me perdín e por cantos sitios estiven. Xa vos contarei despois. Pero Pois a moi mi- mal. É que creo que escribí Minnesota cun só N, en vez de con Claro, dos. claro, entón aí o Google Maps petou e eu xa, o meu sentido de orientación xa ben petado de base, malísimo, malísimo.
a túa sota, non? Main sota, non? Oh. Mi madriña. Digo, a esquina de pensar. A esquina de pensar un Tes un minuto. soto porque metemos ali e quedas en cear este rapaz, Non me fastidies. Sí. Pero a casa está genial, xa Aquí contarás. está Por guapo. onde vamos? Por onde vou? Sento Nada, Por aquí, Bueno, nada, siga aí. Non sei que traes aí. Que traes aí? Que movida traes aí? Isto é a miña cesta de viaxe. Que levo... oh. e deixademe sacar a máscara que levo 24 horas con ela. É a miña... Despois da cea xa vos conto. Non traio nada de comer. Espero que teñades menú vegetariano para min e non contedes con que cociñe, porque eu sempre consigo que algún home cociñe para min, pero non cociño nunca. Se te serve de algo, temos Slurm. Ah. A beber. Sí, non é sei, verdade. non ten alcohol. Dieta líquida. Vale. O rollo de chegar de última alba, joder, podíamos contar que en realidad a cea fixeron aos elfos de Nadal ou algo así. É verdade, non? A verse colado. Estaba xa fe. Sometidos. Como non falamos abondo de elfos no episodio do Valeiro, volvemos a falar unha hora e media máis de... Pero eso xa foi, xa quedou atrás, xa estamos noutra vida, Levo 24 horas sen comer. Podemos ir comer xa. Veña, sí, veña, creo Sí, que eu tamén está teño máis... bastante fame, verdade? Veña, pois poñémonos, veña, vamos vamos, que senón Veña. vamos todos. A estatua esa que chega ao teito, que é? De onde sacaches? Creo que é un mojave ou algo así. Creo que é un indio, pero non sei. A ver, é que a casa non é miña, herdeina dun tío meu, que se chama Humberto. Non sei, xa vedes que está todo cheo de movidas raras, que hai libros por todas partes. Porque non vedes o piso de arriba, no piso de arriba flipades, hai como unha sala inteira que é como unha biblioteca. Está guapísimo, porque a ver, a movida que meu tío era emigrado a Estados Unidos e fixo moita pasta na industria do papel, como que abriu unha fábrica no Hudson e tal, e forrouse que flipas. Un tycoon of the industry que din por aí. Bo, que guai, menos mal que non o pillou ningunha pandemia, que agora hai problemas co papel e todo. Como quedou parada a produción durante ese tempo. Morreu a principios deste ano, pero bueno. Ai. Bo De Nadal. todas maneiras, a estatua esta que di Pablo pareceseme moito a ti, Está claro que da familia tedes que ser. Non sei, igual temos familia india e tal. Pode ser. Mola. Non o descarto, eso non o descarto. Que hacemos, entón? Sí, veña, vamos a ver Bueno, que... podemos comezar polos poppers, se queredes. Sí, non bendecimos a mesa porque eu creo que tampouco importa moito, non? Eu creo que estamos en confianza, así que pa diante. I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where those streethearts glisten and children listen to hear. Bueno, eu só vos pido, iso sí, estamos como moi tranquilos de momento. Vexo que estades ben, que estades alimentando. A min sempre me gusta cando comedes porque sempre como que baixa moito o nivel de conversa e non temos que rayarnos moito uns a outros, nin interrumpirnos, nin nada, non? Como sempre temos moito que dicir. E gústame sobre todo porque ainda non falamos de política, que sempre é un tema recurrente nestas tonterías, non? E ademais, xa que ningún é o cuñado, todos podemos ser os cuñados, non? Estamos a ver quen é, non? En esta movida que Rodicio como que cumple ese papel, máis ou menos, non? Joder, home, eu non sei. Venga por riba que pon a casa dai. Eu creo que non deberíamos tentar demasiado a Darío ese, que estamos de invitados. Ten unha casa moi bonita. É a cerveza que me pon graciosito. Son eu o cuñado e estamos comendo o puto scrunchie máis malo que comín na vida tamén, pero vale, o cuñado son eu, sabes? Iso é o que diría un cuñado. Está o dente, non é algo, sabes, non está pouco cocido, simplemente pois o dente. Joder, pois é curioso que saquedes o tema da política, porque estiven estes días a ler así algunha cousiña para buscar bronca nas ceas de Nadal sobre pois, o Nadal e a política, non? E lembrábame deste caso, non sei se vos lembrades, que saíra moito nos medios de comunicación de que Corea do Sur, xa hai uns anos, penso, comezar a colocar árbores de Nadal xigantes cun montón de agasallos e luces así na fronteira con Corea do Norte, pois, basicamente para facer o mal, non? No, porque esmolan os abetos, joder. Pois
así indagando sobre estas cousas, deume por ler un artigo dunha persoa cuxo currículo non coñezo, pero que se chama Tiago Gaspar, que se chamaba o artigo Christmas Tiago Gaspar, en Geopolitics. serio. Tiago Melchor e Gaspar, sí. Baltasar, tío. A ver, xa. Totalmente. Prometo que non é fake. Ademais hai como Dices unha relación co Barça, Ortigo. perdón que joder, pero que hai unha relación como co Barça, non? Gaspar, tal, Sí. o Tiago, non? Digo, estas son as mierdas que se me ocurren a mí, perdón, non quería interrumpir o teu... A verdade é que me speech perdo político. na referencia, Carlos. Eu teñen algo de Ortigo tamén. Bueno, nada, pero- da igual, non vos preocupedes por min, xa estou morto. En fin, o interesante, o dato cuñado que quero traer é que parece ser que a porcentaxe de poboación mundial que hoxe en día celebra o Nadal é claramente superior á porcentaxe de persoas cristiás. É dicir, se alrededor dun terzo da humanidade hoxe en día é cristiá, hai como, eu que sei, un 60% da poboación que celebra o Nadal. Isto a nivel político é como moi relevante, non? É relevante a nivel da historia longa, pois porque evidentemente estas celebracións teñen unha conexión co nacemento de Xesús de Nazaret, a súa celebración e o convencemento pois de toda a poboación europea e non só europea de que celebrase estas cousas. Houbo, ademais, desde o comezo como moitas retesías por cal era o día real en que había que celebralo, non? E de feito, non é canon que Xesús nacese o 24, non é verdade. Porén facemos como que sí, non? Hai como esta simulación natalicia. Pareceme guai isto. Tal vez de aquí, desta idea de que o Nadal é como unha broma per se, houve unha secularización que chega a todos os nosos días, pois non o tomamos moi como unha festividade religiosa, non? E tal vez por iso se estendeu tamén polo mundo. Mais a perda do sentido religioso creo eu que non implicou unha despolitización con respecto a esta forza política que tiña no cristianismo inicial, non? Todo o contrario, pois, por exemplo, Estados Unidos incentivou moito que os distintos estados do mundo celebrasen o Nadal para con iso tamén incorporar un determinado sentido común do que é a familia, do que son as celebracións e de que o consumismo debe ser a pedra de toque dese tipo de cousas. Non sei se vos parece moi rebuscada esta cousa, pero No, flipas. eu vexo o fío. Sabes onde vin isto que me pareceu a versión máis hardcore, máis loca disto? Nos animes. Este ano estive vendo un anime que se chama Boku no Hero Academia, que é así como moi famoso, é unha especie de... Quizáis o shonen máis famoso que se está facendo agora. E había un capítulo, tío, onde celebraban o Nadal, sabes? Pero é como se fose o mundo real, pero hai superhéroes, vale? Non é tampouco un universo super inventado, pero non hai realidades políticas moi claras, ni sequera se fala moito de países, nin nada. Pero sí que celebraban o Nadal e era como un Christmas que celebraban como se fose unha performance, como se fose unha especie de teatro na que todos teñen como un papel moi claro de en plan, sí, ahora temos que estar felices, ahora temos que darnos agasallos, pero jaja, menuda cousa máis divertida esta movida do Christmas, como se fose unha cousa que lles pasa, sabes? Como se non fose algo que celebran de verdade. É rarísimo, tío. Pois pode ser que teña que ver co tema de que Xapón emula a cultura de Estados Unidos, pode ser, ou durante moito tempo, dende o século, creo que foi o século XIX, non? E comezou a imitar a cultura occidental. Pode ser, que moitas É que en cousas. xeral eu penso que pasa unha cousa moi curiosa cos especiais de Nadal, que o que comentas deste anime tampouco é tan excepcional, porque moitos dos especiais nin tan sequera falan de cousas natalicias, non? É como, pois, van pasar moitas cousas concentradas, pero non é necesariamente unha cousa celebrativa. Entón, penso que isto ten como dúas vertentes de colonización, porque por unha banda estamos consumindo ficción americana, joder, eu penso que antes estivamos falando de moitos especiais e así, e todos son americanos realmente. Sí. É dicir que Bueno, Sherlock é americano ou inglés? Británico, sí. E logo por outra especie de colonización que é ir pouco a pouco naturalizando a idea de Nadal é unha concepción moi determinada, desde que día é ata como hai que celebralo, a través dos regalos, de que maneira hai que dalos, que día. De alguna maneira son propaganda de hábitos cotiás, non? O sea, modelamos as nosas festas vendo Futurama. É que nos norteamericanos é moi hardcore, porque ademais penso que moitos especiais de Nadal que son de series, en realidade tamén como que levan eso ao rollo que lles preocupa, non? Como sociedade norteamericana, que o rollo este multicultural, e moitas veces hai como
consensos de valeirar un pouco os nadais e que todos se poidan celebrar conxuntamente. Penso que sei mazo de cousas sobre o Hanukkah, basicamente porque vexo Friends e Seinfeld e cousas así, e que non debería saber nada sobre o Hanukkah en realidade. Pero bueno, casualmente nunca hai musulmáns nesas series en xeral, non? Que son os Ya, musulmáns, por exemplo, non celebran tampouco a Navidade, que traballan eles, non? traballan, sí? Sí, eles traballan, non é festivo. Ostras. Non sei se sabíades, pero en Non todo o mundo sabía. musulmán non é festivo a Navidade. Pásame o sal un momento, aí, Alba, por favor. Ai, toma. Xa non diferencio entre o sal e o azucre. O sal non sei de que país é tamén. Entre o sal e o glutamato. De Bolivia, non? De todas maneiras, a ver, eu tiven alumnos tiven unha alumna árabe e tampouco teñen problema, quero dicir, non supón un conflicto para eles a celebración do Nadal. Eu creo que tamén ten que ver con esa vertente consumista e con esa vertente moito máis económica ca relixiosa, que creo que é a que predomina realmente. Entón, a ver, ela no seu caso, pois iso, está nunha rexión que non é árabe e non ten problema en adaptarse aos costumes, non lle supuña ningún tipo de conflicto, nese sentido. Entón, De pois, todas maneiras, claro. para os musulmáns tampouco debería ser tan choque no sentido de que para eles Xesucristo tamén é un profeta. Non é como o caso dos xaponeses, porque claro, é que a movida de que tan tolo para os xaponeses é porque ni sequera están imitando unha versión rara do Nadal, senón que están imitando xa unha versión hipervitaminada que é a norteamericana, sabes? É como que é un doble bote raro en que eles performan de unha maneira super extraña. De todas maneiras, eu penso que esta capa do consumismo que moitas veces discutimos cando falamos do Nadal é tal vez a máis fácil de detectar, mas tamén a máis superficial, porque hai realmente unha xeopolítica moi fina aí do Nadal, non? Sí. Nestes días de ler artigos, lín un que ten un nome moi guai que é Christmas Diplomacy, como a diplomacia das árbores, e que nos pode ensinar o Ártico sobre as políticas da boa vontade, non? Comenta como os distintos estados próximos ao Polo Norte están empregando o Nadal como para facer pequenos movementos estratéxicos para ir acoutando o terreo e quedar coa máis parte do Polo Norte posible, non? Por exemplo, o goberno canadense, desde hai case 20 anos, leva garantíndolle a Papá Noel e a súa muller o dereito a adquirir a nacionalidade cando eles queiran, non? É dicir, se agora aparece Papá Noel pola fronteira de Canadá manifestando un interese en ser canadense, eles garantenlle. Evidentemente non... Parece moi tolo, Logo os Claro. notivos metían as escolas que lles maltrataban, pero se non tiñan problemas ningún, non? Non é algo que vai a pasar realmente, pero é como pouco a pouco ir metendo a patiña, non? E dis que tamén Rusia está poñendo árbores Nadal cada Nadal como para ir pouco a pouco collendo terreo. Se facemos celebracións aquí é que algo ten que ver connosco, non? Entón é interesante como as árbores, non? van gañando terreo. Parece que como a xeopolítica máis mínima, máis sutil e máis educada da historia. Como a versión contraria da mítica historia esta da tregua de Nadal na primeira ou na segunda guerra mundial? Na primeira foi, na primeira. Sí, que había en un Francia. fútbol, non? As trincheras francesas. Sí. Creo que fora alemanes. No, as francesas, foran Non fora alemanes e británicos, pode ser que fora. Británicos, non sei. Saía un videoclip Sí, de Paul McCartney, tío. Sabe como a historia contada no videoclip. o dato, que vos lanzo aquí. Pero é unha historia moi bonita, como unha historia de desconexión entre os soldados e os altos mandos, de que como era Nadal para eles... Busquei unha aquí no móvil. E desconexión cos altos mandos Busquei unha aquí no móvil e chamase a famosa tregua de Navidad, no? Tregua de Nadal, a Trêve de Noël. Un cese do fogo non oficial que se estendeu ao longo do frente occidental na Primeira Guerra Mundial alrededor do Nadal de 1914, efectivamente a primeira, a Gran Guerra. A min parece moi historia aquí. Hostia. Pero ten a tarxeta esta iSims, non de aquí, non, pero non a teño instalada, non a teño instalada esa, no? O que pasa é que este móvil como é o último é como a último PR, pois está pilla en todos os lados, casi en todos os lados, vaya. Menos no teño por viaxe astral sempre.
Íamos dicir que a min esta historia sempre se conta como unha cousa así moi moi bonita, moi de que espírito natalicio tan tal, e a min Pero parece o día super seguinte volveron siniestra, non? dispararse. O día Claro, seguinte. claro, o sea, Este é tipo moito de máis treguas, tráxico que o día seguinte se matasen É porque agora tráxico, pero coñecíanse. é tráxico, pero humano. Bueno, coñecíanse, sí, pero ao final sabes que o que tipo tiñas de que facer nese treguas, por momento. exemplo, este tipo de treguas pasaban na Antigüidade clásica, na Guerra de Troya, ese tipo de cousas, xa desde alá, e despois na Guerra Civil Española tamén se Efectivamente. conta que había treguas para recoller os mortos, nas que tantos dun bando como os do outro bebían, Efectivamente. bailaban e todo, e logo, efectivamente, volvía cada un po seu lado e volvían dispararse. Pero hai o Pois das treguas a esas mítica tamén. pelea ese. O das A mítica treguas pelea esas da vaquilla, tío, sí. que di Alba para recuperar os cadáveres é algo moi mítico porque é que realmente se non os recuperabas é que morrías das enfermedades que podía Sí, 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 que a infecciones ver, e eso tal. era porque non che quedaba máis remedio que facelo que por Pero sempre salubridade. sempre estaba aí. Non sei, a verdade é que eu entendo que di Pablo, ¿no? Que ao final é super tétrico porque dis, mira, prefiro non coñecerte, se teño que matar a alguén aquí e perder a humanidade que probablemente me quede nesta terra, pois mellor non coñecer, non? Pero é así. Joder, está moi ben que sacase Alba o tema da Guerra Civil e do Nadal, porque xusto lín hai pouco un artigo moi moi bo da Xentalla do Pichel. Digo da Xentalla do Pichel porque non aparece asinado con nome propio, entón doulle A a Xentalla do entidade. Pichel. Claro, sí, É quero a dicir que é unha entidade, cousa non? A entidade Xentalla. A institucional. comisión pertinente, sí, da Sí. Xentalla. E nada, documentan e comentan como os Reis Magos son unha festividade que apareceu no Estado español pois impulsada polo franquismo, non? Fan unha historia da festividade centrada en Galiza que é moi moi interesante e que a noción fundamental, diría eu, é que o bando gañador, o bando fascista, usaba para homoxenizar os costumes da poboación, non? Para inculcar unha españolidade a través das celebracións, mais tamén como para sacar músculo e emular unha riqueza que non era tal, non? Pois porque eran tempos de fame. E parece que foi desa en que a tradición da cabalgada se acabou impoñendo en Galiza, cando non había moita tradición. E así buscando un pouco, vin que o parecer apareceu no século XIX como un costume novo, tamén impulsado desde o Estado con esta fin homoxenizadora, nacionalizadora, ao final, non? Para crear unha determinada identidade, mais que non tiña ningunha tradición. E penso que está como outra dimensión da xeopolítica do Nadal, non? A xeopolítica, se queredes, intraestatal, de conseguir que determinadas identidades nacionais distintas da que está no poder, pois se asimilen. Ou, a contra, que esas identidades sexan capaces de desenvolver pois celebracións, figuras propias que intenten contrarrestalo. O caso evidente aquí é o apalpador, mas tamén podemos falar do olenchero. Non teño claro como se pronuncia sibilante porque non sei cal é o sistema de sibilantes do éuscaro, pero olenchero. Olenchero, creo que. Se te mete un oso do Soylent Green, pronúncialo perfecto. Como facía Demóstenes, non? Que non sei se sabíades que Demóstenes, que era un sabio grego, chábase o que a boca de pedras para falar mellor, porque era Falar mellor vasco, sí. tartamudo. Realmente. Home, non digo do Éuscaro, non? Que non teño nada en contra, por suposto, pero acórdome do episodio do Simpson onde Homer intentaba falar como no idioma na lingua que tiñen ali como nunha illa, parece unha especie de indígenas ou tal, e quere pronunciar o nome da rapaza, pero en realidad non era Homer, era outro da illa, non? Que tiña como unha espina volcán. Era un volcán, non? Que tiña tal, o que pasa que volcán chamase perdón, que tiña unha espina, non? No, volcán chamase tal, non? Ou Lisa Junior, te llamaré Lisa Junior tamén. Bueno, xa que saca Pablo o tema dos Reis Magos, eu quería comentar que, non sei se sabedes, que en España hai unha sentencia que absolve os Reis Magos dun posible delito. Que? Hostia. Efectivamente, os Reis Magos foron acusados, creo que foi en Andalucía, non me lembro agora exactamente o partido judicial, pero foron, sobre todo Baltasar creo que era, porque ao parecer lanzou un 12 e doulle un ollo a unha rapaza, non? Unha nena pequena. Claro, a nai demandou a Baltasar, non? Ante os tribunais. Entón o xuiz nunha sentencia dicía que claro, el non podía condenar a Baltasar porque había un conflicto de intereses, porque claro, el sempre tivo moi boa relación con el dende que era un neno, non? Entón había un conflicto de interese, logo aparte que, claro, a lei española
neste caso habría que extraditalo porque como bien no lexano Oriente e tal, pois claro, entón pois foi asolto Baltasar por un xuiz español. Buah, yo que me acabo de acordar, as cabalgatas en Galicia. Esperade, esperade. A de Vigo, non? A de Vigo. Vos Acordaste aínda de non Manquiña, nacerades, porque foi... Bueno, vos non nacerades, Que eu isto? Que isto? tampouco. Non Porque sabes foi- esa, Rodicio? No. Perdón, Alba, A conta, ver, non sei se sabes ti. Foi no Deuseina. 1987, Sí. non sei se gobernaba o mesmo alcalde en Vigo, pero tamén tiñan ideas así moi xeniais. Era a seguinte, que, bueno, basicamente os Reis Magos case morren porque chegaron en globo. What? É basicamente o do globo non foi ben e afundiron na ría. No, o tema era como moito máis tolo, non? Porque Manquiña contou, no hai tempo xa, creo que na vida moderna, un destas que contou, porque fora a cabalgata de Carmena, non? A mítica esta que houbo como do LGTBI e a xente puso o grito no ceo e eres sodos unos máis todos, non? Tal. E non, Manquiña chamou, non? Como programa para contar de que a súa fora peor. Eran Manquiña, Morris, de Melchor e Gaspar, e logo estaban por aí de pases, estaba de Amistades Peligrosas, Baltasar era un Comesaña, o actor Alfonso Agra, non sei, había e Mateo, por todo o Celta daquela época, creo, tal. Había como peña así. E chegaron no grupo aerostático e afundiuse na ría. Estaban todos os rapaces esperando, os nenos estaban esperando na esplanada do Náutico de Vigo. Era onde tiñan que aterrar. Pero, polo medio do camiño, no medio da ría, cando estaban no medio da ría, levantouse un vento enorme e o globo zozobrou. É que casi palman, é que se di como broma, pero os tipos casi palman ali, en plan, hai tintadores, casi palman ali, en plan afogados, porque ti imagínate con todos os ropases, con toda esta movida, e claro, era... Imaginade o trauma dos nenos que se botaron que botaron a chorar ali no Náutico porque claro, estaban afogando reis e morrendo Reis Magos diante dos seus fociños. O primeiro ataque terrorista do Palpador, Sí, total, Levantou un vento dende o Courel que case mata os Reis Magos cando entraban pola ría como estranxeiros. E que ademais, eu lembro, non? Como que había unha nova, e había varias crónicas escritas daquela movida, non? E os rapaces gritaban morreron os reis, e claro, chorando ali, mirando pa ría. A República do Loxano Oriente. Pero logo cando saíron, porque saíron mollados, coas barbas medio que con salitre toda, non? Todo isto, os nenos, claro, recuperaron a fe, non? Dicindo, os Reis Magos están vivos, non? Foi o Remolcanosa 5 que tivo que sair a buscalos. Tivo que ir ali a rescatar os Reis De alguna Magos. maneira, o Nadal quedou reforzado, non? Porque os nenos viron que realmente eran magos. Ademais, Total. despois eles seguiron coa cabalgata e todo, empezaron a chuzarse e a fumar. Claro. Alguén foi na cabalgata bebendo e fumando. Claro, isto é certo, que iban fumando, bebendo na carroza e tal, pero claro, levaran tal medo, din que, bueno, ya son va a tomar polo cu, claro, encima que sobrevivimos, e acaban, creo que, cunha cagalla tremenda en riba da carroza, tirando caramelazos aos nenos, e todo. Darío, hai slurp, tráeme un par de slurps, anda, que... Sí, toma. Aquí teño. Non sei. Non sei. Unha tolemia desta nota, É que, de feito, todo este tema turbio, sabes? Porque comentaba Pablo, pareceme guai, sabes, o rollo, porque para mí tamén foi moi sorpresa cando descubrín que os reis como tal non era unha cosa tan non era unha cosa tan antiga, porque incluso na aldea hai recordo cabalgadas como moi enxebre, sabes, como moi populares, de peña que se puña uns disfraces moi cutres e iba de casa en casa Claro, non, e tal, e facían un, como se chama, un blackface, como se chaman cando se pintan, cando pintamos o vello do Blackface. Sí. E joder, descubrir que en realidad eso ten como 50... Gracias, Darío, gracias, tío. Descubrir que eso ten como 50 anos só, pues, joder, foi bastante hardcore. Porque en realidad todo o tema etnográfico, todas estas loitas, resultan un pouco raras se o pensas que o Nadal estaba máis ben integrado dentro dun conxunto de crenzas do momento do ano onde está pasando, non? Que é o rollo das festividades de inverno que van dende Santos ata Entroido. De feito, falou Silvia nun episodio do Tigre do Futuro moi guai sobre que case todas as festividades que temos de inverno son mixes de festividades que non eran claramente
non estaban asociadas a un día en concreto, senón que se celebraban nas épocas máis frías ou máis de peor tempo de inverno. E de feito, o Nadal era tamén unha época de visitantes escuros, sabes, como de trasnos, que baixaban pola chimenea, e aí está documentado en diferentes vilas e aldeas de Galicia este tipo de crenzas. E de feito, o Nadal cristián resignifica toda a festa do solsticio de inverno, que no fondo era a festa da noite máis longa, que é a noite que máis medo tes, porque parece como que nunca se vai facer de día, non? Como a noite máis longa. E a transforma convertendo nunha especie de festa de esperanza. Pero como que dentro do Nadal, conviven estas dúas naturezas, non? Por exemplo, o día de Nadal é como un día de festa, pero o día de antes de Nadal hai a misa do gallo, que é esta misa recollida, silenciosa, de madrugada, onde toda a comunidade pasaba como a longa noite corecida dentro da igrexa, non? Non sei, penso que este choque tamén empregado como mensaxe política moitas veces, cando se ataca o intento de recuperar figuras mitolóxicas, pensamos no Apalpador, ainda hai 2 anos hubiera toda esta polémica do tipo este no Twitter comentando que o Apalpador é un pouco violador, non? Porque se mete Todos na os casa anos, realmente. Claro, Ainda non volverá. O que pasa é que este ano non sei se estivemos. Eu creo que volverá. Este ano non a sentín. No, este ano non vin, pero porque estábamos outras cousas o mellor e tal, pero non houbo, é certo. Este ano non apareceu, pero eu creo que volverá o ano que ven, non? Eu creo que o mellor é como nos anos pares ou algo así, en plan, ten que hai tamén tradición, o troleo tamén ten tradición. Perdón, Alba, que? Eu creo que foi o COVID. Pode ser. COVID había o ano pasado hubiera polémica, Da COVID xa iremos mellores. Acordades cando dicíamos aquelas caralladas de... Que putada, Non sei, eu esas reinterpretacións do Apalpador é un violador pasa como coas películas de Disney, non? Realmente están dirixidas a certo público que non o vai interpretar así. Eu non creo que... Eu cando vin A Bela e a Besta non o interpretei como unha alegoría do síndrome de Estocolmo, nin nada parecido. Non, inda que podamos facernos o revisionismo e facer a broma, non? Ou mesmo afondar na historia, de decir que sí que o é, pero un neno final, unha nena non entra nese, simplemente eu creo que quédase coa mensaxe máis superficial que a outra, non? Que aceptar a un inda que sexa moi feo como eu por os valores que ten ou porque é bondadoso, etcétera. Non polo outro, non? Exactamente, é moito máis básico o nivel, pero tamén, o sea, ese tipo de cousas tamén se poden facer cas cancións do Xabarín, o sea, hai algunha canción do Xabarín que se revisas ben dis pedofilia, o sea, quero decir, non... Podes poñer o exemplo concreto, perdón. Sí, a ver, cal é a do exemplo con... Hai a de xa chegou Xabarín, que eu xa o vi, é que eu canto moi mal. Non te preocupes, estamos en confianza en familia. Uns rapaces de la Lynch, vai aí enfiando, entón vas vendo certas frases e dis... Esa pode ser unha, pero hai máis, o sea, hai máis que... Home, a ver, había... creo que a alegoría fumeta de que o Sondrol estase moi ben, creo que é clásico, non? Por exemplo. Bueno, nesas cancións do Xabarín había unha en concreto de Sinistro Total que dicía literalmente vendo cartos en cocaos, pero non teño futuro. Que é así? Teóricamente era para neno. Hostia, tamén hai algo bonito, perdón, Darío, ahora que me lembras a Sinistro Total, tío, que vin outro día que o Nadal é bonito, non? Porque consegue reunións que parecían imposibles. Está ensayando Miguel Costas con Sinistro Total, con Julián. En serio? E compañía. Sí, subiron a Facebook e a Twitter un vídeo onde están ensayando esta xente o de tal, non? Podería parecer que estamos noutra dimensión, pero esta é a dimensión 1, non? A de verdade. Que somos, de onde venimos, a onde vamos. Estaba Miguel Costas con él, cosa que probablemente a reunión máis inesperada que podía esperar do 2021, tío. Eu creo que Abel Caballero vai no levar no seguinte programa electoral, ¿sabes? Como de cosas que conseguín nesta legislatura. Que toquen a iguana estes dos, ¿no? Otra vez. Moi hardcore. Moi hardcore. É que a movida da resignificación, sabes? Por unha parte, é que faise constantemente, o sea, por exemplo, o das luces de Nadal, pues, de Vigo. Joder, as luces de Nadal de Vigo ahora asociámolas como a outra cousa, sabes? Unha cousa entre turística festiva tola consumista, pero no fondo é unha resignificación de poñemos luces porque, joder, porque a noite é moi longa e dá medo, sabes?
Por outro lado, podes reinterpretar todo ao extremo. Joder, antes estaba falando Darío o de joder, o rei mago que lle tirou o caramelo ao rapacio e meteu Sí. nun ollo. Pois tamén aí, os reis magos son unha metáfora dos bombardeos, de non sei que, o poder político. Non ten, igual que eso non ten puto xeito, pois o outro tampouco, sabes? É que... É que Joder, eu creo xusto isto que sí, contas Pablo. da idea Como das unha birra. luces como para fuxir do medo da noite máis longa e todo isto, faime pensar nun conto de Fole que eu nunca interpretei como un conto de Nadal, pero poderíamolo ver como especial de Nadal de Ángel Fole, Llore. porque é como que non lembro moi ben, igual estou mesturando dous, pero a ver se vos só e me axudas a seguir. O tema é que hai alguén que sae a facer algo a unha vila ou unha aldea que está próxima e ten que volver e non dá volvido. E ao parecer, ese día está como a nevar moito e todo parece indicar, pensando agora, que é a noite máis longa do ano, non? O sea, que hai un tema aí estacional, mítico, forte. E intúen que o lobo, que últimamente anda moi pois vixilando, pode ter dado conta del. Entón hai todo como esa tensión da espera deste home que ten que chegar, mas non dá chegado, e de repente chega e conta a historia, pois efectivamente do lobo, non? E conta como pois o acompañaban dos lobos, e iano traballando, ianlle acariñando unha perna, e el pouco a pouco foi deixando que se achegasen, e no momento final, cando xa estaba para atacalo, tocoulle a cabeza e sacou pois, un revólver e pegoulle un tiro na cabeza, non? Vai, sí que estás mesturando dous. Sí que estás mesturando dous. Estou mestrando. Sí, sí, sí. De que Ese fala? Que é non o meu perdín, especial. Bueno, eu vou botar os máis cervexa por se acaso. Eu quero Ainda repetir, queda- tráeme un pouco máis de Poplar, tío. Me serviches ten alcohol, Vale. Digas o que dices. Mete máis que non había xa, vete máis, que non había, Sí, que non sí, quedaba estou máis. Me metendo, traes estou Poplar, vou mirar o libro de Fole que ten aquí meu tío por unha estante. Vou meter un pouco máis. En calquera caso, inda que estea a mesturar dous, Un alcohol é unha Sí. mentira. hai un destes contos pasa claramente na noite máis longa do ano. O sea, el non o di, mas intúese tanto pola neve, pola escuridade, pola espera, penso que realmente é o conto de Nadal. Pablo, tes que superar a Fole. Sí, Chegou un Hai cousas que momento. non se poden superar na vida, Alba. Deixaches barba, non me fixara, Xa tiña barba, Alba. O que pasa é que me biches con máscara a última vez. Sempre tiña ese tipiño aí, ten esos pelos así que deis a él, que non son moitos tampouco. Non. Home, a ver, me non, acordo de o nada. mellor Darío fruto non deixou son. melena, certo. impresionante. Sí, Mira, estaba un mirando, mira, poquinho. son dous contos, os de Pablo, son dous contos de A Luz do Candil que ten aquí meu tío, que ten Ese aquí meu libro, tío. é que sempre me canso de recomendar a Luz do Candil, pero a min gustoume moito sempre o libro de para ler así Sí, neste tipo de noites mesmo. Sí, nos na casa normalmente lemos os contos cando estamos facendo as castañas no que bonito. magosto. Sí, un é o dos lobos, pero o outro é outro conto, tío. O señor cura de Peites ou algo así, pode Sí, ser. algo así. Sí. É que o mellor libro de Fole non é un libro de Fole. É unha antoloxía que penso que fixo Galaxia que se debe chamar algo así como Contos de Lobos. A cousa é que a primeira metade son contos de lobos e a segunda non, son como uns Contos pequenos de relatos homes. pequenos, moi costumistas. Ese libro é boísimo. O que pasa é que, claro, como son todos de lobos, pois é fácil de confundilos. Mira, está pensando que meu tío tiña aquí o libro de Fole, pero case a maior parte, que é un pouco rareza en realidade, porque case todos os libros que ten aquí son de ciencia ficción e fantasía, pero case todos están en inglés, porque joder, eu en realidade non coñecí moito ao meu tío Humberto, porque viña, joder, que sei, vería en persoa que 4 ou 5 veces na vida, en ocasións como moi senaladas, sabes, así en plan en festas ou cabo de anos e cosas así. E ten dous fillos, meus primos, que son americanos, que viven os dous en Nova York, que son os primos que menos coñezo con moita diferencia. E a meu tío, de feito chamabanlle HP, porque se chamaba Humberto Pedro, chamabanlle HP aquí en Estados Unidos. Non viña moito a Galicia, pero como lle molaba moito a sci-fi e a ciencia ficción, que, joder, de feito era super fan de Asimov, se vos fixades, mira, ese estante de aquí, é toda a fundación, unha edición de luxo da fundación. E mantiña moito contacto comigo, porque, joder, como sabe que a min e algún primo meu tamén nos gusta moita fantasía, polo Nadal ou por Santos, ou nos Santos, mandábanos moitas veces libros raros ou revistas. Teño unha Weird Tales plastificada na casa coa que me agasallou un ano. Joder, a verdade que cando morreu ao principio deste ano deume moita pena, tío, porque tiña moito cariño, tío.
Bueno, pero Pois falabas sigue antes de vivo, falabas na antes de casa e esas lobos. cousas. Oye, antes de lobos, ¿sabías que Minnesota, bueno, seguro que lo sabes, ¿no? Que vives aquí, quiero decir, pero que tenga población de lobos Vengo aquí grises. unha vez ao ano, Vengo aquí unha vez Bueno, pues no, pues tenga población de lobos grises máis grande dos Estados Unidos despois de Alaska, claro, ¿no? Que evidentemente occidental, pero é a seguinte, tío, con máis lobos. O sea, que estamos nun estado con bastantes ouvidos por aí, ¿no? Como E máis a rúa Papiechen está máis ou menos aínda está bastante fora da cidade, se cala esa boca igual escoitamos algún ouveo ou algo. Pues pode ser, a ver. Unha saga sobre lobos de Maggie Stiefvater que estaba ambientada en Minnesota. Bueno, sobre lobos non, sobre lobisomes e lobisdonas. Opo. Joder, qué cousas. Como... Oye, tes gato, tío? Porque antes vin como unha especie de cama destas pequena, pero non vin o gato aínda da casa. Eu creo que é onde durme Rodicio, No, meu tío creo que teña algún tipo de animal de compañía. Non, cal é o termo correcto agora? Estimación, animal de estimación. En Teña algún serio, tipo de ahora animal animal de estimación? Non escoitara iso aínda. Agora é animal de estimación, porque a Hostia. cousa é que non che fai compañía, que o queres e tal, non? Bueno. É como o vídeo da tipa esta co gato, non? Pero creo que non era terráqueo, que era un animal. Oye, que cando morreu ese nos movemos pasado logo, porque xa que estamos aquí xa medio privando como facemos acabamos sempre, case mellor ir Estaba po rica sofá a reta de agua, Hai que dicir. Sí, estaba rico. Ao final medio libramos coa comida, é verdade. Ao final medio fixemos aquí. Pero bueno, hai que fumar uns puriños e ver uns whiskies desos, ¿no? De exportación que trouxemos aquí. Boa neveira a sacar aquí un o baño un momento. Os misiles, vamos, digamos. Darío, mira a ver se hai algo de chocolate, porfa. Sí, miro. Pero Darío, que carallo gardaches na neveira? O whisky ou os puros? Porque calquera das dúas cousas parece un hospital. Bueno, non, puros non, pero o whisky... O sea, o whisky non, pero os xeos e tal teñen que estar refrigerados, non digo eu. O whisky sen xeo, como os escoceses, tío. Vídeo pasalo en anda, veña. Veña, va. Vamos, veña. Esperade que vou coller a cesta, que non me apetece estar sin vela, polo que poida pasar. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by Falábamos antes dos reis, que a mí sempre me mola o tema de reis. O sea, eu na miña casa, como que había palpador, bueno, máis ben... Dices moito tempo nos Reis Magos. Dinos a verdade. Un ano máis do que podería ser. E vouche contar por qué. Porque eu estaba como coa dúbida, pero eu conste que na miña casa era Papá Noel, porque o 24 dábamos regalos pola noite, e así como que tiña todo o Nadal para gozar con eles. E logo nos Reis había como algún detalle máis, non? O sea, tiña, en vez de facer un só, facían como medio e medio, non? Dividían un pouco os regalos e tal. Pero bueno, a cousa era... A min sempre sobre todo, os regalos vos eran en Papá Noel, para poder ter máis tempo. Eu defendo moito esta idea, pareceme moi intelixente por parte dos reis e tal. Bueno, total, o que me preguntabas que era esta historia de cando tal. Sí, pois acórdome que eu estaba coa dúbida, coa mosca detrás da orella, e preguntei aos meus pais: "Oye, vos non seredes os reis, non?" E eles moi hábilmente me dixeron: "Pero ti que? Ti crees que nós temos os cartos suficientes para mercar todos estes regalos?" E dixen: "Buah, no, imposible." Creí un ano máis, polo menos con ese concepto, porque eu falo pouco disto, non sei se algunha vez lo comentei, pero creo que de rapaces temos totalmente distorsionado o concepto cartos, do que nos parece moitísimo, sabes? Sobre todo aquelas que eu acórdome cando me daban 5.000 pesetas, parecíame unha millonada, as 20.000 pesetas que costou a PlayStation 1, a min parecíanme inalcanzables, claro. Entón, claro, para min, hoxe en día, 20.000 pesetas, 5.000 pesetas son cifras que non me dicen nada de nada. Nada. Ai, Pablo, de verdad. Bueno, pois eu creo que 5.000 pelas serán como se hoxe casi máis que 50 euros, igual 100 euros, que che daban así, era como moita pasta, tío, como moita para nada, 60.000 pesetas eran 100 euros. Sí.
Como? Sí. Vos non oides entender. Agora vades pensar, agora vais de decatarvos da movida da inflación, xente. Sí, No, sí, joder. Pero Pero a aí daquelas sobou, precis- 5.000 Do pesetas roubo un do día, euro. Aí sobou precisamente, daquelas 5.000 pelas eran moita pela, tío, cando cha daban. un día, Quero decir. 30 euros, joder, 30 euros, non? 30 euros os collós. Logo sí, cando redondearon co os 100 pesetas un euro, de puta madre os 30 euros, creo mo eu esa. Hostia, non, pois foi aí, porque eu vía moito regalo, nós na nosa familia pois regalámonos moito, a verdade, gustanos moito. Entón, pois bueno, eu non pensaba que os meus pais podían regalarme 2 xogos. Non pensaba que o soldo do meu pai alcanzaba para regalarme 2 xogos de PlayStation 2. O de Play 1 era como, non sei, era outra cousa. xa. Ei, Claro, repartide o whisky, que eu tamén quero, Onde dis que é o whisky? Aquí. De onde é o whisky? Ten algo dentro a botella, tío. Este No, está Ei, feito. pero eu agora se bebín non me digades nada. Ten un Este está peixe feito- específico. Sí, non sei, pero eu sabía que había algún deste whisky que ahora se lle bota como licor café, que fan ali no barco de Valdeorras, que é Barbudos Cooperativa, e fan así como estas mesturas un pouco diferentes, son pequenas non se nota moito, creo, pero bueno, a mellor algunha algunha cascuda igual se Hai capturou no matices, proceso. hai non matices, sei. non? Hai matices, non, de cascuda. Non Eu sei, veo igual. a barrica de roble tamén aí. Pablo, mira unha cousa, que te estiven escoitando na CEA o que explicaches de xeopolítica, Nadal e todas esas cousas. Eu estiven pensando e a min dame a sensación de que todo o culto cristián do Nadal, que despois tamén se volveu un culto capitalista, no fondo non deixa de ser unha apropiación, que foi o que fixo a religión, de cultos pagáns Cristo, a anteriores. ver, sí. E nada, estiven mirando, eu tamén Festa estiven pagana. mirando. Acordoume un artigo de Estrella Rodríguez ou algún estudo que ten por aí que fala das Saturnales, que son as festas na honra de Saturno, que se celebraban en Roma do 17 ao 23 de decembro e basicamente o que celebraban era o fin da escuridade, non? Porque a partir do 13 de decembro máis ou menos suponse que os días van medrando 1 minuto pola mañá e 1 minuto pola tarde. O primeiro No, primeiro só pola tarde, despois empeza pola mañá. Exacto, Primeiro só exacto. pola tarde, sí. pensei que era pola mañá e pola tarde. No. Pois No durante planeta Terra. Bueno, sí, claro. É verdad. Durante isto as Saturnales paraba o traballo e o que facían os amigos era intercambiar agasallos e saúdos e liberábase aos escravos que eran servidos polos amos e comían e bebían sen tasa. Basicamente que se invertían os papéis, non un pouco. Claro. E a orixe deste acontecemento estaba ligada ás labores do campo, porque remataba a sementeira e os campesiños encomendábanse aos deuses para ter unha boa colleita. E, segundo o mito, Saturno foi expulsado do Olimpo por Zeus, recibindo boa acollida no Lacio ata que foi proclamado rei. Entón propiciou un goberno de paz e prosperidade chamado a Idade de Ouro, período no que os deuses convivían cos mortais. Como recordo desta era, establecese un pouco a festa. Así, E logo, outra das festas paganas é a festa do Sol Invictus. Esta é a miña favorita. É o mitraísmo, que é unha relixión de orixe mistérica, o que queira decir mistérica xa nos importa menos, que estaba moi estendida no Imperio Romano entre os séculos 1 ao 4 despois de Cristo. Despois de Cristo, nela rendíase culto a unha divindade de orixe iranio chamada Mitra. E tivo unha especial implantación entre os soldados romanos. E o que vos quero contar, que xa sabedes que este ano tiven que corrixir a Biblioteca Conan, é que non tiven tempo de comprobalo, pero en Conan o Bárbaro tamén hai un deus Mitra. Entón, en Conan o Bárbaro é por Cron e por Mitra. Mitra é o meu favorito. Entón, non imagino que algunha relación terá con este Mitra do que vos falo romano. Non sei se é o mesmo deus, pero vamos. Os misterios de Mitra concederon un destacado papel ao Sol, impulsado igualmente polo culto oficial do deus Sol Invictus, que foi instituído por Aureliano no ano 274. E o Sol Invicto ten que ver co feito de que despois do solsticio de inverno, polo da noite máis longa que comentabades antes, o día comeza a alongarse e roubarlle espazo á noite. Guapo. E por iso. Joder, de feito mola porque estabas contando antes o das inversións dos roles e claro, cando falas deso pensas en Entroid e de novo que falábamos antes de que case todas as
festividades de inverno están como en un mix raro de festividades e que agora nos como que secuencializamos durante o inverno poñéndolles unhas datas en concreto, pero que en outro momento era unha cosa moito máis sincrética que se celebraba de maneiras menos estáticas, non? Sí, pero eu Mola. creo que basicamente eu creo que despois a religión, o cristianismo e o capitalismo regurxitaron todo, non? Sí, eu creo que ten que ver con que hai que poñer os días festivos no calendario un día en concreto e veña, xente, hai que facer as cousas en orde. Ten máis que ver con eso. De todas maneiras, tamén E penso cos ciclos naturais. que hai que ter cuidado de asignarmoslle un rol fundacional aos cultos. Oh, Ei, que lle pasou isto? Por que quedou mudo de repente? Está muteado, home. Que me atragantei, que me Tío, whisky, atragantei. tío, pero que levaba este puto Hostia, whisky? pensé que te estaba dando algo, tío. O sea, de repente quedaste como en pausa. O sea, dixen, hostia, pavo, que coño. Papaya cascuda, papaya cascuda. Estaba a punto de sacar Por favor. un tratado de medicina. Estás ben, Se neno? queres sacar os chupitos aquí, Queres de algo, feito. tío? Máis quedamos. Eso Estás es. guai. Vale. Por onde ia, por onde ia? Deixa de falar, deixa de respirar un pouco, tipo. Que vos estaba a contar? Aparte que aquí en Estados Unidos temos que pagar a sanidade, que non é gratis. Nah, pero pillamos un transportador ou algo que den polo culo. Non che me poñas mal, home. Hai que comer lento, un erro pola miña parte. Pois dicíamos nada, que hai como a tentación de considerar que o pagano é originario ou ancestral e ao final aquilo non deixaban de ser reescrituras de tradicións máis básicas que respondían a costumes directamente relacionados cos ritmos da terra, pois Sí. coas posibilidades de luz e de fertilidade do campo que tes en inverno, que non son maravillosas. Entón é normal que sexa un período por unha banda de folganza e por outra de recollemento, non? Ambulancia de fondo, tío. Ah, Espero que non veña por min. Nestas datas sempre hai algunha hostia en casa, o sea que... Sí. Sí, ademais a movida do mitraísmo foi como un choque político en Roma gordísimo, que foi unha secta super perseguida, despois deu lugar a cambios de réxime e movidas, unha cousa hardcore. Sí, pues mola, porque no último Conan tamén hai un cambio de réxime así... Bueno, hai un cambio de réxime porque Chupito, destronan a dixo Conan, Chupito. Vale. Bueno, porque o destronan e ao final é unha secta a que lle axuda a volver ao trono. Entón, bueno, faime así gracia. Ai, por Dios. En fin. Este ano que era que falaba que este ano que pedichedes así por Nadal. Ou que quereríades recibir por Nadal. Eu cartos, a verdade. Pero cantos? Entre 100 e 100.000, non? En pesetas, dimo en pesetas. Todo que se Dimo en xa pesetas. moitos, mellor. Cantos máis, mellor. Dino en castellano, que Eso- non te entiendo. Pero o que realmente quero é un teletransportador, tío. De estos de... De que tamaño? É moi caro, joder, Claro. o malo, tío. Bueno, joder, pero podes ir a calquer sitio. Imagínate que, o que sei, joder, creo que era a película Jumpers, pode ser, que podían saltar Sí. dun sitio para outro. Desta que dio tipo, bueno, hoxe tomei un café en Italia, estive nunha festa en Río de Janeiro, estive facendo surf en Miami. e cousas así. Había un... De Pitbull, tío. Hai un ensayo, non unha teoría, bueno, seguro que xa coñeces, porque ao final pues, Mr. Worldwide. todos usamos algunha vez un transportador, non? Pero que din que cada vez que usamos morremos, non? Porque como ten que desfacernos en moléculas e logo volvernos juntar, realmente xa non somos o que éramos, senón que somos unha nova forma de nós mesmos, non? Que ten... No Nós, lloren por evidentemente, mí, o ya que estoy sae... muerto. Claro, joder, no, o que saímos, pois non somos os que entramos, en teoría, e claro, inda que nós sigamos como é, non? Pero sempre tiven curiosidade por esa sensación, non? Non sei. Na honra da verdade, e dado que as partes que nos conforman non son as mesmas nun segundo que noutro, estamos a morrer a cada segundo, literalmente. O Carlos de hai un segundo acaba de morrer, así que... Soy igual que pésame. A min gusta máis. Eu, de feito, nunca usei o transportador. Viñen en barco a Minnesota. Nunca usaches un transportador aínda? Nunca, tío, nunca. Négome. É como o WhatsApp. Tardei moitísimo en pillar o WhatsApp. E foches en Non barco sei. polos grandes lagos, non? Claro, viñen por arriba, viñen por os lagos. Vale. Non Hostia, sei, pois eu ainda como- teño náuseas cando... Perdón, Alba, non quería... Eu como interrumpirte. estou contenta, pero quedei empeñada e ademais comprei no xusto antes da pandemia, así que xa vos podedes imaginar. Pero Creo deixaches que un usei pastizal, hoxe máis que nunca no ano. Home, sí, non sei, pero... O E ao riches principio 15 tamén me veces. mareaba moitísimo. Eu, a verdade é que se puidese pedir
3 regalos A pediría. ver, Pablo, sorpréndenos. A Carlos pediría unha cousa que sei que el ten no corazón e que sería capaz de esforzarse por me regalar, que é un Medabot. Coñecedes os Medabots? Non. Daríache 3 medabots. É probablemente a serie de ficción máis importante dos últimos 30 anos, por desgraza non a coñece ninguén que non sexamos Carlos e máis eu. Pero é como un Pokémon, unha destas Malísima, é cousas malísima, que... xente, salvátevos. Que No, di? no. Que hoste, este tapa de... Porque é a túa casa, que senón botábate. Tranquilo. Chaval. Pois é como Pokémon, unha destas series post-Pokémon, pero con robots. E nada, que máis queredes? Non hai máis argumento, é esta maravilla. Hai unha liga Eu en que creo, pelexen. Pablo, que deberíamos falar, perdón, por interrumpir o Medabot, pero antes da tua explicación, pero creo, tío, que deberíamos falar de que existe unha xeración que é a xeración Jetix e Fox Kids, non? Que hai algo aí que era xente con clase media que tiña os pais que podían mercar ya tele por cable e ali tiñamos esta canle de mierda porque son series que soas bien aí, o sea, non as volví verse en ningún outro puto sitio da historia, joder. Me pareceme sublime, Medabot, xente, impresionante. Había outra moi boa que se chamaba como Shinzo. Younix Shinzo. Aí está. Xuro por Dios que se chamaba Shinzo. Xuro Sí, por sí. Dios. Aparte, non Mitiquísimo. Shinzo como Shinzo, as pedras da alma. Non, era Shinzo, sen máis, como, eu que sei, Valdeorras, pois así. E nada, ese non ten nada de natalicio, así que forma, pero estaba moi ben tamén. No, na verdade que non, igual non é a mellor serie de Nadal, pero seguro que tiñan algún capítulo de Nadal. Sí. Seguro. Sen dúbida, sen non o dúbida. lembro aquí agora, pero eu creo que sí, ¿no? Que máis, tío, dis, que tipo así tes algunha idea máis de... Pois mira, a Alba, que é música, pediríalle a daga parlante dos Power Rangers. Porque non sei se lembrades que o Power Ranger branco tiña, o sea, porque primeiro foi verde, despois foi branco, non? E cando era verde, tiña unha daga que era como ocarina ao mesmo tempo. Que era moi inútil, porque se non lembro mal, servía para chamar o Megazord. Pero o resto de Power Rangers non necesitaban tocar a flautiña para chamalos, non? O sea, era como un ritual moi necesario. Pero despois, cando evolúe para o Power Ranger branco, porque é a mesma persoa, esa daga pasa a ser como unha especie de puñal que fala, que ten como un tigre no pomo e fálalle. Non vos soa nada disto, non? Sí, a más. Sí. O sea, que Estou imaginando mellor do que é, tío. Estou seguro que me estou imaginando mellor do que é. Que va, para nada, perfectísimo, que Pablo, de verdade que é así, o sea, é unha barbaridade. Joder, é que ademais ten un conto Cunqueiro que basicamente fala do mesmo. De feito, non descarto que os Power Rangers tomasen o conto de Cunqueiro como inspiración, que é o do paraguas Xacinto, que é un paraguas que ten unha cara no pomo que saca a lingua. Na miña cabeza mesturáronse as dúas cousas e lembro o tigre dos Power Rangers sacando a lingua. E non, está fora de contexto, non? Porque é unha serie épica, pero, en fin, eu querería ese puñal parlante. Eu creo que o paraguas Xacinto Xacinto herdou no Mary Poppins, tío, de Cunqueiro. Creo que paraguas Xacinto é o que ten Mary Poppins que vai por aí con el. Non sei se É posible recordades que porque tiña... o paraguas Xacinto voa. Hai un momento Claro, que claro. marcha voando aí, sí, é verdade. Pois nada, e xa por último, o máis caro, así que pido yo a Darío, porque sí, sen máis, como di que vai pedir cartos por Nadal, pois que me pague o regalo, é Exodia. Pero Exodia todas as cartas, que non sei se son 5 ou son 6. 5. Porque houve un debate nos primeiros valeiros porque alguén dixera que non coñecía Yu-Gi-Oh! Eu tive esta dúbida como a nivel xeracional de é porque son moito máis novos ou moito máis vellos, non? Como que parece que hai unha xeración Yu-Gi-Oh! Moi ben acoutada e logo a xente decidiu esquecer esta cousa. Pero Exodia, para min, é referencia cultural ineludible, non? A ver, eu, por exemplo, meu irmão xoga Yu-Gi-Oh! E vai aos campeonatos de Yu-Gi-Oh! Eu de Yu-Gi-Oh! Nin idea. O sea, sí que me fago a imaxe da serie, das cartas, de tal, fago unha imaxe xeral, pero nin idea. E nunca xoguei, por exemplo. Se toca sabes o que é o Exodia? Marlenders de Yu-Gi-Oh! Podemos Que é establecer... Marlenders? Ni Marlenders. Fuck? Bueno. What the fuck? Pablo? Bueno. Pablo? Desautorizadísimo agora mesmo. Hostia, Non sei quen é, pero na puta dubido vida que se volvo a falar compare a este tío, Seto Kaiba.
Bueno, que quero De decir, Oliver y Benji, Marlenders... de Oliver y Benji, sí. Exactamente, Marlenders era o contrapunto de Había Oliver. había un Que non vídeo, era Benji, sei se- era Marlenders, claramente. En calquera caso, Seto Kaiba mil veces mellor que esa persoa, que se vos esquecín Sí, ou non a ver, coñecín é por boas razóns. A ver, sí. Máis tiña Seto... Que, para, que estou pensando que Seto Kaiba tiña un irmão pequeno así como do que cuidaba. En Marlenders tamén tiña todos os irmãos dos que tiña que cuidar. Extraña, mierda, sí que é o mesmo realmente. Pero bueno. Pero é un tropo moi mítico ese do anime, non? Sí, De sí, esta sí, personaxe que é mala, sí. pero logo descobres que é Pero logo ten porque irmãos, sí. tivo que facerse cargo de cousas moi jodidas, pois, sí. É certo, non? É certo. En calquera caso, Exodia, o importante é Exodia, que quero as 5 ou 6 cartas que che permiten gañar calquera partida. E con iso logo podo facer unha carreira profesional de xogador de cartas, que é o que sempre quixen. Conste que está infravaloradísima Exodia, porque non volve a sair na serie nunca máis. Rollo, aparece como nun episodio e nunca volven a invocar a Exodia. Pa qué, non? En plan, va. Joder, porque só hai unha carta de cada, tío. O sea, Joder, macho, pero... es que tiran a somar ao principio, ou queiman ou algo así. É certo, sí. Sí, había algo aí. Había unha mierda. O Deep Lore. Certo, Eu sabedes este ano- que Didi. o termo agasallos, sabedes de onde ven, por certo? Cal De é a que? súa etimoloxía? De que? Sorpréndeme. A de agasallo. Sorpréndeme. Vende agasallar, que a súa vez procede do gótico, gasalia, que significa compañeiro. Para que saibades e lle deades os tintes góticos que consideredes. Guapo, ademais de como de facer irmandade, non? Está na Claro. propia Qué palabra. bonito, ¿no? Rodicio, ti que, tío, que lle pediches a... Bueno, que pedirías, non? Vamos a dicir, pedimos xa non porque, o sea, pasou... Eu este ano non me atrevo a pedir nada máis porque xa recibín o mellor regalo que é esta casa de Minnesota. Pensei que vas a decir a nosa compañía, tío. Sí, Perdón sabe, por no. adiantar a acontecer. Perdón. Bueno, o whisky me estaba poñendo terno, pero... Claro, pensei que ese momento, perdón. Eu estaba nese momento xa e ti non, ok. Non pasa Ahora nada. Ricio está en modo chapas. Ok. Non, vale. Perdón, Xa vos dixo que, bueno, que eso, que morreu a principios deste ano, tío, e a mí contaron meus pais que morrera, pero bueno, non sei, o sea, é un tío moi lenxano, que tampouco pensamos que saíamos a ver nada máis, e a movida que me meteu no testamento e me deixou esta casa. Joder, de feito, esta casa que en Minnesota construiu una cando se retirou, un pouco así rollo ter un sitio de retiro espiritual, que isto vai pasar épocas solitarias cos seus libros e as súas movidas tal. Meus primos, de feito, meus primos creo que dixeronme que nunca deixaba que ninguén viñese aquí, eles nunca viñeron. Creo que nunca pisaron esta casa. Resultou que me meteu no testamento pois pola movida esta de, non sei, supoño que pola relación que tivemos sempre co rollo fantástico e tal. Ese me puxo de condición que tiña que manter intacta a biblioteca e que cada inverno tiña que vir polo menos dormir unha noite aquí, rollo manter os lazos, supoño, sabes, un modo. En termos xurídicos creo que se chama un modo, o sea, meter un modo no testamento, que era cuidar da casa e tal. Vale, que... por eso temos que vir dormir nós tamén. Mira, Bueno, Darío, o dos puros onde quedou? Eu casi tomaba un puro, eu fumaba un puro, animaba. Estás desatada, Alba. Bueno, ali na miña Trae pa xuventude todos. algo teño Toma. fumado. Oye, eu É recoñezo Montecristo, que en fin de ano, cando salía por Melide, mandaba unha faria, compramos ali unha faria destas de €1 Pero lamentable, de Montecristo. €1. Non sei nin que era unha faria, joder, non sei. Fumábamos aí, estábamos aí chupando ali da faria tal, mal, non? Porque lembrade non tragar o fume dos puros, por favor, ou saboreas. Non sei. Este vai ser o meu primeiro puro da vida, Nunca me tomei un puro. Sí? Sí. Bueno, Bueno, pois Donde aparte veñen un estes, pouco, Dari? Donde pillaches estes? Donde... son de Cuba. De Cuba? Non sabía, Son- pero Cuba o sí, planeta ou Cuba a illa? Dis, en plan. Cuba, home, se xa vale. son de Claro, calidade. Oxalá Vale, peta Cuba, pero O planeta creo que non lle vai ben, a verdade. Últimamente. No, Bueno, últimamente sei, non, hostia. pero non sei, por eso decía que tiña o seu no, sí, valor, sí, non, tamén. son de Cuba como debe ser, non? Os puros, non? No, pero non sabía que ainda estaban en producción. Moi ben, fillo, moi ben. E ese aparato para fumar, Pablo, que movida é esa, tío? É un Grueheim. É un, bueno, non sei se dicir un invento. Sabes quen era Sax, o do saxofón? Sí, Coñeces esa historia. Entre os inventos que dis que fixo xa po final da súa vida, non sei como se lle chama, a boca do saxofón, pois
deuse de conta que tiña o diámetro exacto duns puros moi famosos na época da zona de Bretaña, que non sabía nin que se facían puros por aí, mas a cousa é que decidiu adaptalo, non? Entón non é que se enganche directamente, ten como un pequeno recorrido en que ti podes tocar os varios botóns. Estas son 3, pero hai nos incluso de máis. Entón, como que realza certas notas. Disque, eu, bueno, trouxeno así un pouco por broma de Nadal, pero... Putos chapas do vapear, os putos chapas do vapear. Vaping. Eu non morrería nesa colina, No, eu creo que non, pero... Putos chapas, tío. Ao final tes que, supoño que eso mata tamén, non? A inocencia absoluta. Pues non sei. Dari, ti que tes algún regalo ou pediches algo, tío, que eu por seguir aquí interrogando. A mí gusta me interrogarse, sabes? A vena xornalística este que ainda me queda un pouco ainda. No, tes que contalo ti, Carlos, que ti vas que queres pedir. Estou pensando unha cousa, porque ti se tes un teletransportador, sí. O sea, realmente podes te mover por todo o universo, non? Sí. Non ten que Sabes ser que necesariamente nun planeta, non? Sabes que Sí, precisamos pero puntos de guía ou de referencia para poder facer Exactamente. Tes que ter Claro. algún coñecemento sobre os sitios, senón, pois arriscaste a... Pero define coñecemento. Pois Trae máis whisky. No, é que a Hai ver, 10 vamos a... No, anos. pero a ver, que sabes isto Pero no, pero que isto non é verdade. coñecemento dos sitios, o sea, ti tes que visualizar o sitio, pero que ademais precisas Pero con coordenadas ollos, precisas coordenadas espaciais emitidas Coño. polos pulsos de Dime. Pois entón podes viaxar por todo o universo, joder. Pero Oye, necesitamos tú chegar eres antes ali físicamente. Dime. Hai xa 10 anos que inventamos o teletransportador e Darío ainda non sabe como caraxo funciona, tío. Bueno, a ver, hai non me gusta 50 que invertamos o internet e moita xente non sabe como funciona, o sea, que tampouco imos aquí ir despabilados, non? Bueno, pois entón eu quería unha nave espacial. Bueno, Pero posible. Este unha puto espacial- rollo para eso, tío. Claro, Que pues, nave espacial? Que nave espacial? Tes que pedir unha escolle unha concreta. nave, escolle unha nave concreta. Mira, váleme calquera sempre que teña unha condición, que Frole teña mano. baño. Que teña baño. Freno do mao. Moi ben. Carlos, Baño por favor. ou cocina ou algo, ou dormitorio, todas as comodidades, é posible. Unha crockpot podría ser, inclusive. Tamén, frente a... mellor aínda. Vale. Mellor aínda, claro. E bueno, é moita comida, porque pensadeo ben, pero nas series de ficción de naves non moi pequenas, non? Moitas veces non se trata o tema da comida, onde gardan a Sí. comida nesas, non sei, terán aí algún, non sei, algún contenedor así milagroso ou algo así. E ademais, fíjate que cando as poucas cenas que vimos en acción nas películas de naves espaciais acaban bastante mal, ¿no? Como a de Alien. Sí. Bueno, Así en Star que- Trek acaba cun asasinato dun político importante nunha película. Pois por eso non se ven moito. Porque sempre hai algo malo, non? Algo máis, tío, non sei, que máis Carlos, podríamos- a ti que A ver, eu gustaría teño dende logo repartiría, a ver, eu se trouxera regalos pa aquí ou pediría regalos debaixo da árbore para todos, dende logo serían varios, pero non terían nome, senón que cada un tería que correr cara a eles e cada un que pille un mellor ou elimine polo camiño que considere para el alcanzar o que considere. Habería un regalo básico e importante que sería o da cadeira que inventa Homer, que xa estaba feita por Edison, que me parece importantísimo ter nunha casa. Que non caía para atrás, é verdade. Sí, a que non caía para atrás, efectivamente, que me parece algo como moi básico nunha casa. Logo, eu sei que é algo moi básico e moi mítico, non? É mesmo un pouco caro a día de hoxe, pero gustaría meter un sable destes de plasma Jedi, que me parecen sempre que un plus. Pero non dos primeiros que fixeron, eses que non traen son, senón os que xa incorporaron o son. Sabes, o que xa fan ao mierda original, que ese foi por un tema de dereitos que non podían, pero ahora expropiaron e tal. E teñen ahora poden emitirse ao son mítico, porque senón non ten puta gracia. Joder, Porque- iso leva un off topic que levo como unha semana metido nun submundo de YouTube, que é o de enxeñeiros que fan a súa tese de doutoramento en construir mecanismos que se parezan ás teas de Spiderman. Pino vídeo. Increíble. Pingo O vídeo. futuro. Pasar esa mierda, O entrete- ¿no? O entretenimento que merecemos. Intentando, sí. Sí, que Increíble, como increíble. un rocódromo para Spidermans. Unha loucura, unha loucura.
Son como uns garfelos atados a unha corda que se enganchan sobre sí mesmos, non? E o tipo levaos nun cilindro cun petardo e disparaos. E, bueno, vaise como balanceando. E fai no fatal, é penoso. Pero, bueno, o puto futuro, de verdade. A miña recomendación desta noite, desta cea tan bonita é esta. Joder, pues teño que Podes paparme continuar eso. con regalos. Uno papar. No, Sí, un señor. papar iso como con todo, ¿no? O sea, esto mierda que no Bueno, sé cómo... É Non sei como o algoritmo patético. non O tipo, No, o tipo pasase 5 anos traballando nun mecanismo para un vídeo de 10 segundos un pouco cutre, tío. Uf, moitísimo, moi duro de ver. Cántame. É como os vídeos do Magufo, non? Que son todos os vídeos casualmente cunha calidade pobre, non? Dos alienígenas e cousas así. Tío, non sei se está sendo puro, tío, pero dá má sensación como de que Alba está prendendo en llamas, tío, como que se está iluminando. A ver, é que Hostia, algo estes hai, puros ¿no? que trouxen eu teñen un ingrediente especial. Están aliñados. Se me está poñendo pelo. Ten un pouco de ayahuasca. Fuck? Non se está... Alba? Pelo roxo. É maravilloso. Bueno, gustaba a miña cor, pero... ¡Oh! Por Seguro Dios. que eran de Cuba? What the fuck? Bueno, igual non eran de Cuba a Cuba, eran dunha illa de que non está moi lonxe de Cuba. Non sei. Eu creo que o sea, é Mitra, tío. O sea, Alba se está convertendo en Mitra. Non. A ver, eu isto xo traía preparado de antes. Eu pasei polo Courel antes de vir e discutín co palpador porque non me quería invitar a un puro. Entón, pois, en fin, que vou vos facer da palpadora porque non vai vir por aquí. Non creo que vaya a ningún sitio onde eu estea nunca máis. Entón, non quedamos a ben. Entón, bueno, trouxen vos eu os regaliños aquí nesta cesta tan feita que tan ben tapada trouxen e que en tantas voltas deu comigo. Entón, cando que irades? Se vos sentades quizáis mellor. E vou empezar a sacar. Isto é unha academia, ¿no? Un pouco xa. Sí, Ole! Que tes aí? Ole. Bueno, empezamos. A primeira parada que fixen foi en Lothlorien, antes de vir, traio para Darío o cinto de ouro que Galadriel lle regalou a Boromir. Tamén che Vamos. traio outro tarro de cristal coa luz de Arendil dentro para que cando volvas de borracheira atopes sempre o camiño a casa por moi escuro que estea. Oh. Eu creo que é un dos fundamentais O deste mellor Nadal. regalo, sen dúbida, da miña vida. Ben, despois, sí que é certo que deixei os cintos de prata con broches tallados de flores, de ouro, estes que recibiron Merry e Pippin, pero se queres, bueno, podía darche antes 3 cabelos dourados meus, pero agora podería darche 3 cabelos rosos, se queres. É que a min non me cae moi ben Galadriel. Polo estrés podría ser un mechón Sí, mesmo. perfectamente. Despois, tamén puiden traer un arco como o que lle deu a Legolas ou unha vaíña como a que recibiu Aragorn para Andúril. Pero mira, vou buscar ben, creo que che trouxen o colgante coa pedra verde claro e broche de prata que arremeda un águia, cosas estendidas para que non se te esqueza que é o máis guapo e elegante, perfecto. Bueno, pero eso non facía falta dicir. É algo obvio, non? Bueno, pero por si acaso. Nunca está de máis. Tampouco trouxen a caixa de terra do xardín que lle deu Galadriel a Sam. Bueno, pero non a trouxen porque sodes todos da City e tampouco o das hortas urbanas tampouco é algo que vaya convosco. Agora, para Pablo. Ben. A ver, que metes algo. Pasei por Oxford. Despois de Lothlorien demos así un salto, pero non era o noso Oxford, era o Oxford alternativo da materia escura. No primeiro libro da materia escura, que se traduciu ao galego como Aurora Boreal e en castelán como Luces do Norte, no fondo refírese ao mismo fenómeno. Regalan ya protagonista un aletiómetro, que ti como bo filólogo que é sabes o que é a aleteia, non? É a verdade, non? Entón é unha especie de brúxula que a través de símbolos revela a verdade e é o que che traio nesta caixiña daqui. E é o regalo... Considero que ti vas a ver lelo despois de moita práctica, porque se require moita práctica para isto, pero para que non volvas a perder as referencias, como que che pasara con Carpenter
o Quixote, se non recordo mal. Tamén deberías preguntarlle ao aleitómetro se se pode considerar a Frankenstein un robot e sair todos así de dúbidas. Eu creo Pero que sí, unha sería un cousa, pouco. Alba, o manual de instruccións onde está? Na túa cabeciña, corazón. Tampouco me podes pedir todo. A protagonista non tiña manual de instruccións. Hai un libro, Seica, pero eu creo que ti vas ser listo e saber Home, interpretar os símbolos. Non me regales nada sen... Alba, eu non moitas grazas, pero a min cando me fago un regalo que ven sen caixa e sen manual de instruccións, dame un pouco a impresión de que é de segunda man. Non che quero dicir nada, pero A ver, teño a non, impresión que vou ser mira, o peor regalado. non te podes poñer moi exquisito porque comprenderás que destes quedan poucos, quedan moi poucos. Eu non sei se metín o libro, se cadra está o que saque o resto de agasallos, miramos a ver se quedou algún no fondo da cesta. Pero non te podes poñer moi exquisito porque a lectómetro, o que me costou coller o aleciómetro ese, en fin, botei a Agora maior mesmo, parte do día. agora mesmo Alba é unha figura mitolóxica, o sea, non me está parecendo nada ben que lle contestes, Home, hai que ser idólatra, joder. Non, recibo cho ben, Alba, moitas grazas. Mas che vale, xa verás Quedo a cho obrigado. utilidade, xa verás a utilidade que lle sacas no futuro. Agradecerásmo co tempo, verás. Despois, Non quedan... Enche de a birra, que a neveira, digo, que non quedan... Carallo, non sei onde están. No, que estamos metidos en movidas. a ver, vou co seguinte, do noso querido Harry Potter e do seu inmencionable legado trouxen directamente de Hogwarts e acabada de roubar, esta sí que é roubada, a capa de invisibilidade que lle dá Dumbledore a Harry como regalo de Nadal. E esta vou a regalar ao señor Rodicio para que se poida enterar de todas as movidas culturais galegas e non galegas, sobre todo as relacionadas coa fantasía e ciencia ficción, disfrazado de a que cheira papá ou do que considere, pero sen que ninguén saiba que a súa mente perversa está detrás. E tamén lle vou regalar, atención, a Nimbus 2000, que lle regala a Harry Sirius Black. Por qué? Para que poida trolear e sair correndo cando precise e non vai a ser que a capa non funcione. Moita capa, pero meto un navallazo e non hai capa que te sale, Son os mellores regalos, tío, son Aí é cando tes os que sacar equivalentes fantásticos de unha conta B do Twitter, tío, que guai. E despois, bueno, estiven por Narnia tamén, porque non sei se sabedes, pero claro, cando tiven a discusión co palpador fun buscar a Papá Noel a ver se este sí que me facía un pouco de caso. E nas crónicas de Narnia sae directamente Papá Noel. De feito, se non fora polos seus agasallos, os protagonistas nunca derrotarían a Bruxa Branca, non? Estou falando do primeiro volumen. Pasei por ali, pero decidín que non ia vir cargando nin coa espada, nin co escudo que lle regala a Peter, nin co vial curativo e a daga que lle regala a Lucy, nin co arco, nin coas frechas que lle regala a Susan. Sinto, non me cabían tantas cousas na cesta. Sí que marchei co corno máxico e este voullo dar ao señor Charlie Pereiro para que toque cada vez que nos teña que convocar a todos, porque se tocas este corno, todos estamos obrigados a vir. Todos os presentes agora na sala. Vouche agradecer que non o toques agora, Non, vou... Sería non, teño como na Doido man e Senpai, pareceme sí. como demasiado... No, pero pareceme un agasallo brutal, non? Daría non soplés. Vou collelo e guardalo ben, porque ademais é útil tendo en conta o moito que nos custou rirnos hoxe, non? Que ao final estivamos dando tumbos un pouco polo mundo, pola galaxia e por aí. Non sei, agardo que a seguinte reunión sexa máis doada, dende logo, por parte. Claro, gracias, Alba, de Utiliza o verdade. teu corno e así será. Así será, Verás. graciñas. De verdad? Sí? Vale. E bueno, logo xa sabedes que son eu, non? Entón non puiden evitar pasarme pasar por Tokio, polo distrito de Tokio antes de vir, porque sabedes que a gata lúa que lle vai dando a Sailor Moon e o resto das superguerreiras, ademais do bólico que se transforma e o broche, pois distintos chirimbolos para combater o mal. Entón, o que trouxen foi a pluma que ten a guerreira lúa para transformar o seu aspecto, que tamén lle vou dar a Darío, para que garanta a elegancia en calquera situación, independentemente do aspecto que teña que tomar. O Parece ben. micro supercomputador da guerreira Mercurio voullo dar a Rodicio para ese perfil de Twitter B que se quere facer.
E a Fauce Lunar voulle regalar a Pablo porque é o que considero que ten así un sentido de xustiza e de humanidade máis elevado e un criterio así máis razoado para que a use cando considere oportuno tamén. E despois teño a última sorpresa. Pablo levou unha daga e unha fouce, tío, menudo regalos comunistas. Sí. Bueno, cada vez máis Deste tamén te contento, vas queixar, Pablo. É máis un cumprido o máis bonito de toda a noite. Eu voume cheo. Bueno, e agora teño o último, que xa non me Sí. cabía máis Sinto, o libro de instruccións do aletíometro non ven. Tes que ser listo, que fixeches unha tese, para algo a farías, tes que ser listo e aprender a usalo ti só. Se servise para algo, se servise para algo, Para saber a verdade. Depende, e para adiviñar o futuro tamén. Pero bueno, eso No. xa tes que fuchicar con el na casa. non, digo a tese. A tese. A tese non sirve para nada, pero eu xa te digo, non fai falta que yo preguntes a ninguén. Por experiencia propia. O último regalo, que é para o señor Pereiriño. Trouxen cortesía de Vicente Risco, que non sei se sabedes, pero vou vos contar unha anécdota. Vicente Risco, na noite na que morreu, pediulle á criada, levantouse da cama, e pediulle á criada 7 cuncas de leite. Porque lle estivo explicando á criada que o ían ir recoller os cabaleiros da Táboa Redonda e que os había que recibir en condicións, que el marchaba aquela noite cos cabaleiros da Táboa Redonda, e foi a noite en que morreu. Entón, Pereiriño, tes que escoller entre a trave de ouro e quedar cego, supoño que coñeces a historia, e a trave de alquitrán, que che vai dar acceso a todos os praceres desta vida, pero logo vas morrer. Entón quero saber cal escollerías, porque a outra quedei de devolvela. Trave de ouro, quedar cego, trave de alquitrán. Esta capa quedame grande, tío. Esta capa vaime grande. Alquitrán. Praceres e morrer. A mí vale. Moi ben, pois a min tamén. Total era máis ou menos como que iba a facer xa, o sea. A mí vale. A min tamén. Alba, agora cando estabas contando a historia de Vicente Risco, saíume aquí no aletíometro unha mensaxe un pouco rara que pon: non sei, Rick, parece falso. Que quere dicir isto? Non sei científico, non sei. Pois, nin idea. Creo que dunha serie, Eu non? fun a Allariz, eran as que estaban na casa dele, que eu fun a Allariz ali buscalas, ten un despacho, aínda hai as súas gafas, as gafas que usaba daquela. Non se ve nada por elas, que as probei, e estaban ali as dúas traves, Bueno. Se non, o engano xa ven de Vicente Risco. Está estropeado. Vicente. Que guai. Sabes o que molaría? Ter como todas as cabezas de tipo Futurama dos autores galegos, non? De Cunqueiro, de Risco, de todo isto. Como non hai non sei, unha especie de... Buah, que eso puideses falar con eles durante o ano das letras, tío. Sí, non, pero máis diso, como ninguén fixo unha ilustración aínda de todos estes, sabes, todos xuntos nas cabezas, coas cabezas aí en... Sabes o que me refiro? Hai xente que sabe dibuixar. Sí. Se pudieran dibuixar iso, molaría, hostia, de Vicente Risco... Bueno, Vicente Risco mellor non. pero de Cunqueiro sí. Pero de Cunqueiriño sí que o queremos aí como se di? Unha vitrina, non? Un rollo destes aí, Futurama. Molaba. Hai birra ou hai que ir indo pa cama? Non sei se isto xa é hora, pouco máis me queda, Bueno, antes, joder, foi unha noite moi bonita, pero antes, como colofón, xa que vos fixen vir ata Minnesota, teño vos unha pequena sorpresiña que está no soto da casa, e se vindes comigo, joder, vamos un momento. Non me gustan as sorpresas. Sí, muller, que joder, xa que estamos agora todos quentes, un poquinho xa co whisky, cos regalos, vou que vos ensino unha cousa e xa marchamos despois. Bueno, por curiosidade, pois sí. Sí. De feito, meu tío era super fan do Baleiro, ensinei case todos os programas e todos encantaban. Sí. Dicía que ademais facía super refrescante escoitar todos os asuntos en galego, porque joder, como que él sempre estivera metido na movida pola vía do inglés, na movida da ciencia ficción e da fantasía e tal. Rodicio, despois do whisky e dos puros ou destas escaleiras de caracol mata calquera, Unha porta no corredor que vai da cociña ao salón dá a unhas escaleiras que baixan ao soto da casa. Perdoade que non funciona a luz, de verdade. Aí abaixo unha bombilla, vos baixade con cuidado. O grupo baixa devagar. As escaleiras son moito máis longas do que sería esperable.
Rodicio guía o grupo alumeando un pouco coa luz do móvil. Xa case estamos, de verdad. Cando xa case non se distingue a luz do piso de arriba, escoitas unha porta pechar con forza. No, nada, non vos preocupeis, é a porta do corredor que pecha soa para que non suba o frío do soto. Verdadeiramente vai frío no soto. Tamén unha humidade intensa. A Alba parecelle que o alento se lle fai bafo nada máis botalo fora. Chega ao final das escaleiras e o móvil de Rodicio apágase. Todo desaparece. Esperade un segundiño, que a luz está por aquí. A ver se Vale, que atopo. con Dios. Vai frío, non? A ver, conteivos que o meu tío HP deixárame esta casa e é certo en parte. Prende a luz da bombilla e agora vese o que hai no soto. Parece un estudio. As paredes están cheas de libros e os estantes decorados con símbolos extraños. No fondo, unha escribanía antiga preside a habitación, mais non ten cadeira. A parede que está detrás dela está núa, como se fose cemento visto, como se... Vaya, que sí, que a casa esta está o meu nome e tal, e técnicamente recibina por herdanza, pero pasa que meu tío Humberto non está de todo morto. De súpeto, algo parece revolverse no cemento da parede, que xa non parece cemento. Algo vivo. De entre as ondas vaise debuxando unha cara, unhas mans. Os símbolos dos estantes da libraría brillan e a temperatura da habitación parece normalizarse. Benvidos, membros do Baleiro Perfecto. Parece que o meu sobriño xa vos explicou un pouco a historia do seu tío Humberto Pedro. Sou un gran admirador do voso podcast, de verdade. Só me sobra un pouco Darío. Darío, ves? Sempre igual. Na miña vida alcancei certo grau de estudo e algúns coñecementos arcanos. No momento da morte puiden unir o meu espírito a esta casa grazas a que a construín coas miñas propias mans. O único problema é que unha vez ao ano necesito o sacrificio dun instruído, dun verdadeiro coñecedor da ficción ou da fantasía. Por iso lle deixei ao meu sobriño, que é un pouco friki como a min, coa promesa de que podería quedar cunha casa moi cuquiña en Minnesota, que ademais está a reabilizarse moito coas novas obras da autoestrada, só a cambio de que cada inverno me trouxese algúns candidatos ao sacrificio. Dimos unha pregunta a cada un sobre valeiros pasados, presentes e futuros. Se contestades mal, seredes candidatos ao sacrificio. Se todos contestades ben, o sacrificado será o meu coitado sobriño por paquete e non traer xente adecuada. Joder, eu a tope con iso, Joder. Mierda. Estades preparadas? Sí, total, xa estou ciego. Eu que xa non son nin que escoitei, ou seja que... Creo que Primeira pregunta. Alba. A primeira pregunta é sobre valeiros pasados. Para Pablo Pesado. Mierda, es que seguro que era fácil para Pablo, tío. Me cago. Como se titula a novela de Torrente Ballester, coa que Alba deixou a todo mundo co cu torto no primeiro valeiro dedicado a sucronías? Merda, esta eu sei, na? Eu sei. Está fácil porque eu estive na súa defensa de tese. Que sabía que era fácil o cabrón, tío. Como se nota Mira que que Humberto... fillo de puta, tío. Humberto sabe cuidar os vós. E fragmentos de Apocalipsis. Pensei que se tiveses que aguantar a presentación de tese, sacrificarte xa era overkill. Puto Pablo. A seguinte Ui. pregunta tamén é sobre valeiros pasados para Alba Rozas. Agora Alba, seguro que venga difícil. no valeiro número 15, dedicado aos lazos temporais, cal é a película de ciencia ficción que desencadea o segundo lazo no episodio que Charlie non podía prever? Non o sei, pero vou decir 7 monos, por decir algo. Estás segura nesta resposta, Alba Desbroces? Non pode ser. Non me acordo, de verdade que non. Bebín Resposta demasiado. correcta era Osmosis Jones. ¡Ay! Claro. Alba, eres candidata para o sacrificio. Claramente. A miña película favorita, joder. Que é o favorito de Pablo sempre, tío. Entón, da igual.
Seguinte pregunta sobre valeiros presentes é para Carlos Pereira. No episodio de hoxe dedicado ao Natal, que dixo Guillermo Rodicio que se dedicaba ao seu amantísimo tío Chepe do fixo fortuna en Estados Unidos? O papel, a industria do papel. Ou foi cando fui por unha birra? Mierda. Foi a industria do papel. Eu esa tamén non sabía. Por que? Resposta correcta. Ai, Abrí a miña industria. Alba, muerta. Papéis HP, aínda ben de xente podedes comprar. A última pregunta é para Darío MJ sobre valeiros futuros. No futuro valeiro perfecto dedicado a Futurama, que xa está grabado e aínda está por gravarse ao mesmo tempo, cale a opinión de Pablo Pesado acerca do Dr. Zoidberg? Pois, pensando en Pablo Pesado, vai dicir que é un personaxe sobrevalorado se cais que está inspirado nunha novela xaponesa. Esa tamén era fácil. Xírome cara a Pablo Pesado. É correcto, Pablo? Probablemente. Correcto. Vamos, gracias, Pablo. Bueno, Guillermo, parece que trouxeches unha polo menos candidata para o sacrificio. Pero teño un último desexo, Eu sacrifícome. Non Que hai isto? problema. Que isto? Cal é o teu último desexo? Un especial valeiro perfecto. E escollo eu o tema. Despertaches a miña curiosidade. Queredes saber cal sería o tema? Home, a que cola acreditas que pregunto? Estou pegado nesta parede, Alba. Pois eu creo que é un tema que xa levo pedindo desde hai tempo. Sería o especial Tolkien. Especial Tolkien, no. É a miña... No. Morreu, non? Bueno, é normal. Recoñezo que Tolkien xa se fixo un Twitch e creo que entrou en bucle el mesmo, porque uniu dos universos, non? E tal. Igual non viu, non sei non? que acaba de pasar, sinceramente. Todos pensastes que ia dicir Conan. El tamén. E aí foi cando colapsou. É interesante, non? Cando unha mente deste estilo... Por certo, tu día estaba como un pouco raro, non? Sempre é así coas visitas? Ou... Non sei, é unha sei broma, que é non? raro tamén. A ver, non pensei que iba a matar a alguén. O sea, ahora, o sea, a casa é miña agora. Non sei. estou... Eu vou a probar a darlle un pouco de whisky. A ver Eu se tamén. sirve. Deixa, non Darío, toques, hubo que non onde toques, vayas non toques, tío. Deixa o neno aí. Cago en diola. A casa agora é miña. O sea, que de verdade a casa agora é miña. A ver, Guillermo, telo que superar. Telo que Pero superar. podemos Eu vir estive en vacaciones, pensando- podemos virnos tamén, de cando en vez, ou... Es bueno, sí, nada, sí. Vale. Non, sí, vale. Espera, Ruicio, teño unha chamada. É o IRS que tes que pagar os impostos que son derivados da adquisición da casa. Normal. Terra da liberdade. Sinto moito. Eu pasei non moi ben, rapaces, pero casi que me vou a ir de soto. Non sei se podes Sí, abrir a porta de por favor. arriba e tal, porque foi un pouco de un frío. pouco de frío. Creo que bueno, eu por min xa me... É que non sei... Cheira- Estivo ben, Cheira un pero... pouco raro, non? Cheira... A que vou arriba... cheira? Se vos parece, Cheira creo papá. que... Cheira papá. A que recende? Cheira, Que tío. recende. Darí, Cheira a perdón, podemos, antes de subir arriba, podes comentarnos, Rodicio, por que se chama que cheira papá? O a páxina esa? Sí, claro. Bueno, si queredes saberlo, Sí, Sí. por favor. Sí, claro. non sei. Quero. Estamos aquí metidos no soto, podo contarvos Sí, por daqui que non se sai, chama así. ademais. Daqui nunca vais a ir. A ver. É que, joder, teña que apuntar unha cousa e non estou entendendo. Le vas apuntada Está a propia buscando historia excusas. Le vas apuntada a propia historia de que cheira papá. Que non me Sabía parece o que ia mal. pasar. Non me A parece ver, mal. que agora ten moito papeleo co tema das escrituras e tal da casa, entón. No, bueno, acaba de pasar iso, non creo que teña demasiado papeleo, non? Pero, a ver, eu entendo que ao final, pois é o que tal. Que conste que o pasei moi ben, rapaces e rapaza. Foi unha boa cena, e ao final, Eu tamén. pois, este encontro foi un pouco raro, pero estivo ben, creo, non? Ao final, non é moi diferente a falar con meu tío abuelo conversindo. Sabes o que quero decir?
Un pouco Eu estou bastante contento con que sobreviseres todos. De verdade pensei que alguén ia a palmar. De Sí, verdad sí, que, Bueno, de verdad somos que pensei. malos de matar, non? Non vas querer contestar, non? Eu sabía que non ia morrer, porque Queredes nada saber no... de verdade? Queredes saberlo de verdade? Sí, Porque se chama que chere Pues papá. sí, que estamos nosotros, vai frío, Bueno, sí. xa que estamos aquí. A Ujú. ver, Philip e máis eu Sí. quedamos, pues temos amigos en común e un verán tivéramos como varios cumpleanos duns grupos dunha serie de colegas e tal, e para organizalos metéranos nun grupo de WhatsApp. E bueno, de feito en varios grupos de WhatsApp. E pasou o verán e pues xa sabes o que pasa nos grupos de WhatsApp, pues a veces elimina o creador, pero outras veces como que a xente queda ali como especie de náufragos que se quedan metidos no grupo sen saber moi ben por qué. E nun deses grupos, non sabemos moi ben por qué, acabamos metidos pues Philip, Diego e pues unha serie de xentes que despois fundamos a revista porque sen saber moi ben por qué, no outubro, 3 meses despois, o grupo chamábase A que cheira papá e polo visto era dunha revista cultural, dun magazine cultural. E xa estábamos todos metidos no grupo de WhatsApp. Entón decidimos que era como unha sinal do destino, como que a tecnoloxía ou o gran irmão estábamos dicindo que tiñamos que abrir unha revista e que se tiña que chamar A que cheira papá. Así que nada, collimos o título do grupo de WhatsApp onde acabamos todos náufragos e decidimos titular así a revista. Ten bastante sentido, se o pensas. Boa historia, boa historia. Ten bastante sentido. Que dio alguén teómetro. A min pareceme verdadeiro. Bueno, rapaces, vou subir arriba, vou poñer un whisky un puriño deses Espera, que trouxo que de vou Cuba contigo. agardo Sí, poder eu volver a tamén. casa co transportador sen demasiado lío con... Alba, levasme no transportador, tía. Tío, Podes? sempre Aí vou. levamos a todos. Moi De ben, Se feito, moi ben. queredes quedar a dormir non podedes, sinto. No, aparte Non co frío tiña, que que fai... o teu tío ainda, eu creo que o vis, creo que se moveu un pouco Non sei, ainda, a eu ver, casi prefiro... xa falarei con el, de verdad, xa falarei con el. Co frío que vai, que aquí non nos quedamos a dormir, queres a dormir pero eternamente, porque este frío Sí. pode matar a calquera. Sí. A porta ábrese, non pasa nada, ábrese. Bueno, vou subindo, rapaces. Veña, vamos para arriba.